Boa tarde. Por favor, son as 19:30 horas do día 15 de decembro do ano 2025. O asunto que nos trae hoxe aquí é a convocatoria da sesión plenaria ordinaria do Concello cun número de expediente 2025-G010-000009. No orden do día, na parte resolutiva, señor secretario, punto número 1. A aprobación da acta da sesión de 8 de outubro, se alguén quere facer algún tipo de rectificación ou... José Manuel Pose, Roberto, Juan, Xosé Lois. Ausencia de... Sí, ausencia de Fátima. Non sabedes. Motivo non sabemos. Fátima, Raquel, por ahora. Xosé Lois, por favor, a súa compañeira vai asistir ao sopro? Non, avisou xa que non vi. Noelia non vai asistir. Vale. No seguinte punto do orden do día, punto número 1.2, expediente 2025-A006-000021. Ben, para facer constar que a Comisión Informativa de Asuntos Preparatorios para o Pleno reunida de decembro de 2015 ditaminou sobre o seguinte asunto: a aprobación do ditame de aprobación de encomenda de xestión á Deputación Provincial da Coruña da selección de persoal funcionario interino para postos de arquitecto municipal e o convenio de adhesión a esta actuación. Explicouse na Comisión Informativa e pasouse a votación do asunto, tendo o seguinte resultado: 3 votos a favor do Partido Popular, Partido Galego e a por P, ocupación de electores, e 3 abstencións do PSOE, BNG, PSOE, BNG e a PIN, quedando, por lo tanto, dictaminado favorablemente para elevar o pleno da corporación. Ben, o que se lle pide a autorización ao seu pleno é formalizar unha encomenda de xestión ca Diputación para a selección de personal funcionario interino para o posto de arquitecto municipal. Firmar un convenio ca Diputación, dar traslado dese acordo á Diputación e publicar o convenio no portal de transparencia. Ben, ten a palabra Xosé Manuel Pose. Ainda que non ten moito que ver co punto de orden do día, como outros grupos falan de todo, pois eu tamén vou falar un momentiño que, vamos, desde a nosa maneira de ver as cousas, estamos preocupados pola deriva que leva este Concello como grupo de goberno, mas con grupos que o apoian. Porque no momento da constitución da corporación falaban todos de unha gran transparencia, de que todo iba a ser distinto antes, e a realidade volve a ser máis ou menos o mesmo. Falase de que, bueno, pintouse o indio de que se facía unha comisión de transparencia para que fose todo máis claro, máis que pudéramos saber de que iba o conto, pero esa comisión, pois, xa era por mes, depois pasou 2 meses e pouco máis se pode acceder. Falaban de que era necesario, antes de pagar as facturas, pasara por unha auditoría, e esa auditoría, a pesar de que pedín varias veces, eu non a vi, e falábase de moitas cousas que, en realidade, a día de hoxe non aparece por ningún lado. A información creo que é moi importante para poder traballar aquí, e fíxese o que lle vou dicir. Cando entrei por primeira vez aquí no Concello no ano 2011, cando estaba o Partido Popular tamén no goberno, tiñan maioría absoluta, sin embargo había moitísima máis información, é dicir, cada pleno, todas as documentación que se presentaban aos plenos podíase ver en estes casos, con tanta información, tanta informática e tanta modernidade, moitas das veces non se poden ver. Entonces, simplemente era, bueno, un pequeno cabreo porque
moitas das veces pois non ten sentido isto. Hoxe, por exemplo, hai un pleno ordinario que teria que ser o xoves de 15 días, e así, pois creo que desde que empezamos no ano 2023, que se constituiu a corporación e que se decidiu que os plenos eran os últimos xoves dos meses impares, non sei se cumpliría unha sola vez. É dicir, como non ten importancia para vostedes os plenos, porque teñen decidido que falan entre vostedes e o resto, pois, non pintamos nada. E a veces, por exemplo, nunha comisión anterior, outro día, falaban de que nos pedían información, querían que viéramos cal era a posibilidade de unha subvención máis importante, por exemplo, para as festas da Barquiña, porque viron yo logo, dicir, a xente cabriouse pola forma de repartir esos cartos, e entonces, despois de que viran o logo, decidiron que nos preguntaban a todos para ver como iba o conto. Entonces, nada, era simplemente unha especie de cabreo pola forma en que levan vostedes o Concello, pola forma de que, porque sin ter maioría, pois, teñen, digamos, os seus grupos aí que falarán moito entre vostedes, pero o resto da xente pois non falarán absolutamente nada, e simplemente pois as cousas que hai que deberían ver de unha forma rápida e sencilla, pois cada vez complican máis as cousas. Nada máis. Roberto Andrade, ten uso da palabra. Pois votaremos a favor da aprobación deste ditame de aprobación. Pareceme moi boa idea que aprobar esta encomenda de xestión para que a Diputación Provincial da Coruña seleccione persoal interino. Moitas gracias. Juan Ramón Torrado, Partido Gallego. Xosé Lois, Partido Socialista. Moi ben, pois moitas gracias. O Partido Socialista vai votar a favor desta proposta e do resto das propostas do Pleno. Se ben, temos que ser moi críticos con esta convocatoria. A parte do que dixo José Manuel de Apin, que hai un retraso duns 20 días na convocatoria deste Pleno, o Pleno ordinario é moi importante, porque é a única ocasión que ten a oposición de facer control da labor do Goberno. Entón, se a parte dos 20 días de retraso vemos que non se achega a documentación telemáticamente, o único que se nos achega é unha proposta de cada punto, pero non se achegan os documentos completos. Nos, xa o veremos despois, no caso do proxecto de obras, non nos interesa ter o proxecto completo, pero sí que ter, sendo unha obra subvencionada pola Diputación, ou que se solicita unha subvención de Diputación, sí que necesitamos ver os informes preceptivos dos técnicos municipais, se son informes favorables a esa obra, porque senón como vamos a votar é un acto de fe. Entón, eso non é transparencia. Nos exiximos transparencia, que nos acheguen a documentación completa das comisións e dos plenos. A Comisión de Transparencia xa é unha cousa un pouco sui generis, por decir de alguma maneira, porque non hai tampouco unha documentación completa do que se vai a tratar, póñense uns puntos, pero despois non hai unha documentación, hai unha comisión sin a presencia dos máximos habilitados do Concello, como son secretario e interventor, ou secretaría e intervención. Entón, que é isto? Como lle chamamos? É unha maneira de gobernar que non está correspondendo co que é a lealdade da oposición, que no caso do PSOE, dos socialistas estamos facilitando a aprobación de moitos documentos que son esenciais para o funcionamento do Concello e que, no caso das obras con cargo á Diputación, como imos ver despois, é esencial que haxa unha unanimidade ou un consenso. Entón, alcalde, por favor, que nos pasen a documentación completa, telemática. Nós non necesitamos un proxecto que ten un peso
en megas, en peso informático moi grande, pero sí que necesitamos todos os documentos obligatorios. Anexos, todos os anexos. Informes, todos os informes. É o mínimo que se pode solicitar. Eu incluso pasei pola Secretaría antes do Pleno e que ni siquiera estaban dentro da carpeta do Pleno. Forman parte dun expediente digital, seguramente, non o dudo, dada a boa labor dos técnicos municipais, pero non están a disposición da oposición. Entón, un toque importante con o tema. Entonces, díganos, se a partir de agora vai a facilitar a labor da oposición de control e de propostas o darnos a documentación completa, o respetar a periodicidade dos plenos e incluso permitir que podamos convocar plenos extraordinarios e debater as mocións da oposición, que é un pouco a maneira que temos na oposición de facer chegar a voz dos que nos votaron. No caso do Partido Socialista, o partido máis votado nas últimas eleccións. Moi ben. Procedemos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Siguiente punto de orden do día. Señor secretario. Ben, expediente 2025 C003-00016, aprobación de ditamen de aprobación da proposta da alcaldía para o pleno para a participación do Concello de Ponteceso na segunda fase do Plan Provincial de Operación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concello, segunda fase, depois adicional. Reuniuse a Comisión Informativa de Asuntos Preparatorios o de decembro de 2015 para informar e examinar sobre este asunto. Pasouse a votación do mesmo, tendo o seguinte resultado de 3 votos a favor do Partido Popular, Partido Galego e por Ponteceso, e 3 abstencións do PSOE, PSOE, BNG e a fin, quedando polo tanto ditaminado favorablemente para elevar o pleno da corporación. Ben, o que traemos hoxe ao pleno é unha proposta donde o que pedimos é participar na segunda fase do plan provincial, o que chaman Plan Plus Adicional 4-2025, con un proxecto que se trata de un centro en Langueirón por un importe de 232.010. Declaramos que temos disponibles os terrenos, declaramos que vamos a incluir isto dentro do orzamento, solicitamos a Diputación a delegación no Concello na contratación e execución das obras, declaramos que o Concello non solicitou nin percibiu ninguna subvención para este proxecto e autorizas a Diputación a obter as certificacións a Axencia Estatal Tributaria e a Tesorería da Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias. E, por último, facultamos expresamente ao alcalde para todo relacionado coa tramitación da xestión do expediente en curso. Moi ben, José Manuel, ten turno da palabra. Por suposto que todas e cada unha das obras que se fagan no Concello benvidas sexan, pero creo que hai que mirar cales son as máis urxentes, as máis necesarias e as máis convenientes para cada caso. Por suposto, se hai algunha persoa de Langueirón nestes momentos aquí, pensará que estou en contra de, e non estou en contra desa obra, de ninguna obra, pero sí teño que pensar que se é un centro de interpretación sobre a gandeiría e a agricultura, pois a verdade é que vexolle moi pouco futuro, eu particularmente. Sobre todo se temos en conta que estos, por exemplo, pois falaremos, por exemplo, o Magno, pois ten problemas para que se poida atender, o Concello poda atender esa instalación como se chama, o centro daqui, o Centro Cultural de Ponteceso, onde está a exposición de xoguetes, ten problemas para tamén, tiña problemas que non podía atenderse todos os días. E agora engadimoslle un novo edificio
que probablemente este cerrado a mitad dos días. Entonces, eu creo que hai outras urxencias para facer isto. Non vou votar en contra, por suposto, nunca votei en contra do partido dos POS, pero tampouco teño, digamos, non é unha obra que entenda que beneficia a Langueirón. Creo que hai outras cousas máis importantes para Langueirón ou para calquer outro sitio, que beneficia a Langueirón e, sobre todo, que beneficia o Concello. Ben, Roberto Andrade, temos a palabra. Bueno, queremos agradecer ao Grupo de Goberno e ao señor alcalde por traer este proxecto. É algo que Langueirón necesita, igual que moitas das parroquias que sempre foron abandonadas neste Concello, necesitan que se podan dinamizar. Creo que para o medio agropecuario Langueirón é unha mostra, é un exemplo de que sempre está ligada a moitas explotacións agropecuarias. E nada, agradecerlle que se poda crear un centro de interpretación do medio agropecuario, se mirarán sobre todo temas de formativos, fitosanitarios, actividades, charlas que se podan facer e que tamén poda ser ao mesmo tempo aproveitado polos veciños para facer reunións ou outras cuestións que se podan necesitar. Por eso, quero agradecerlle ao señor alcalde por cumplir os seus compromisos e igualmente ao Partido Galego tamén por cumplir. En este caso, o que se trata é de poder chegar a acordos, en este caso, é algo que a xente de Langueirón, os veciños de Langueirón, o levan pedindo desde fai moitos anos e por iso quero agradecerlle ao Goberno por isto. Juan Ramón, temos a palabra. Nos como non podía ser de outra maneira, vamos votar a favor, algo que nos estuvemos de acordo desde un principio, algo que tamén consideramos como a Roberto a necesidade deste centro de reunión, además dos outros exercicios que vai ter o local, por suposto que vamos votar a favor. Xosé Lois, temos a palabra. Ben, hai un dito que dimos vellos que o que cala otorga. Na pregunta anterior pedimos explicacións polo retraso de 20 días na convocatoria do pleno e por non achegar a documentación e non nos respondiu. Non sei a que se debe esa actitude cando lle estamos votando a favor dun punto, igual que imos votar a favor agora pola parroquia de Langueirón, pola disponibilidade dun local para uso veciñal. Ao final, que se lle dé o carácter decorativo ou cultural ou darlle un barniz de que é polo tema agropecuario, pois sí, está ben, pero o máis importante é ter un local. Igual que a Graña, por exemplo, tampouco ten un local para reunirse, entonces sí que fai falta dispoñer dun local que sexa polivalente. Nos acabamos de ver hai 5 minutos un pantallazo do proxecto, non tuvemos acceso nin o proxecto nin os informes aos que nos referíamos antes. En caso de ter acceso ao proxecto, pois sí que poderíamos ter feito propostas. Nos consideramos, por exemplo, ao longo do traballo do Partido Socialista, traballamos moito para que, cando o local de Xornes só tiña a parte de abaixo e arriba non había nada, pois loitamos duramente porque se construíra un local polivalente en Xornes e conseguiuse que se construíra ese local. E para nós é un exemplo, porque é un local bastante grande, xeitoso para facer calquera reunión veciñal, mesmo para o traballo dunha asociación, para facer unhas actividades culturais, deportivas, incluso, de benestar. Pódese facer gimnasia, pódese facer baile, moitas actividades que se fixeron, incluso servir de local para os rapaces polas mañás, para que podan entrenar ou facer educación física nas unitarias cando hai mal tempo, que senón non poderían sair. Entón, sí que nos gustaría outra forma de gobernar na que se tivera, como dixo antes José Manuel, en contra a oposición. E, bueno, Langueirón sí que é unha parroquia que tiña ese déficit, pero é unha parroquia que nos últimos anos sí que tuvo unha atención especial por parte do Concello, non só porque
se conseguiu dotala de servicio de abastecemento de auga, que era algo moi necesario e un ben imprescindible, sino que tamén, pois, no momento no que houve que abordar a mellora do alumeado con fondos europeos e con subvención da Xunta, pois foi unha das parroquias que se viron beneficiadas pola mellora do alumeado. Iso, con as melloras viarias que se fixeron e outras melloras, pois sí que colocaron a parroquia de Langueirón pois no centro das preocupacións do Concello. Neste caso, que conte cun local é un paso adiante, pero sí que nos gustaría que nos contestara se vai a rectificar no retraso nas convocatorias do plenos, se vai a rectificar en non achegarnos a documentación e os informes e deixarnos participar nas propostas. De verdade, alcalde, sí que lle pedimos un pouco de transparencia, de democracia e de talante para poder gobernar entre todos, que o pleno é o máximo órgano do goberno do Concello. Ben, Xosé Lois, cada vez que me ves a min abrir esta carpeta, esta daqui, usted temble. Sabe por qué? Porque aquí está todo o que usted fixo durante todos os anos que mandou. Usted foi quen fixo un ROF, foi quen encargou a Emilio Caínzos certos informes. Foron ustedes quen puxeron as normas. Teñen a documentación accesible cando a queiran ter. Nunca se vos facilitou a documentación tanto como se está facilitando ahora. Queredes ver a documentación? María José Sueiro, Xosé Lois quere ver documentación, deixa-vos ver a documentación. Temos unha mesa de transparencia, unha comisión de transparencia, que creou adiante por Ponteceso e que dixo públicamente que eu non o vía desde o principio e agora doulle a enhorabuena a Roberto. E usted non asista a mesa de transparencia, Xosé Lois. Usted non asista a mesa de transparencia. Pasa totalmente da mesa de transparencia, señor. É que non lle fai ni puto caso. Entonces, non veñen dicindo aquí que teño que ser transparente, que teñen acceso a toda a documentación, que a documentación ahora tal como se está poñendo non sea fácil acceder a ela. Eu iso non discuto porque tamén a mí me resulta difícil, pero é accesible para todo o mundo. Nadie pode dicir neste Concello que a documentación non é accesible. Nadie pode dicir eso, porque estes señores porque son accesibles e ustedes non. Poden ver o proxecto. Ou se puxese algunha pega cando se acercou a oficina técnica a ver o proxecto? Puxese algunha pega? Digo yo aquí a xente. Puxémoslle algunha pega. Entón, creo que usted, fai e di o que lle dá a gana, eu propúxome aquí ser distinto. Enténdeme? Eu non teño inconveniente ningún que usted vexa nada, porque eu nunca fago trampas. Nunca fago trampas. Non teño inconveniente ningún que usted vexa o que queira ver. O que queira ver, Xosé Lois, porque seguramente cometerei erros, pero trampas non. José Manuel Manos, do equipo do goberno, non fai trampas. Vale? Entón non teño inconveniente ningún que vexa o proxecto de Langueirón. O proxecto de Langueirón é un acordo noso co equipo do goberno. Vale? E nós, a diferencia de vostede, cando gobernou ou de vostede, nós cumplimos os nosos acordos. Porque para iso firmamos con Adiante Ponteceso un documento con esas exigencias. Vale? Podría estar máis ou menos de acordo nesa prioridade, pero teño que cumplila. Porque lle dei a palabra ao grupo de Adiante por Ponteceso. E por iso ahora sale ese proxecto. Porque dei a palabra. E temos que cumplir as nosas palabras. Que para iso nos encarga a xente estar aquí. Entende? Entón, eu veño aquí a cumplir a miña palabra. E usted pode dicir se hoxe se acercou aquí e lle pidiu ao técnico ver o proxecto e se o técnico lle puxo algunha pega. Pode ver calquer parte do proxecto. Non nos escondemos, o proxecto é público. Que a convocatoria ao pleno se retrasou? Sí, culpa do alcalde. Pero retrasouse porque o proxecto non foi entregado en tempo. Eu necesitaba traer este proxecto para leválo ao pos. Vale? E non lle estou metendo culpa ao equipo redactor, é culpa miña, e asúmoa. Vale? Eu non ando xogando cos plenos, non xogo así de socio. Ben, Xosé Manuel, quere ter outra vez turno da palabra? No, bueno, sí, unha preguntiña que non sei exactamente cal é o lugar onde se vai facer este, porque pon na convocatoria pon unha restauración ou algo así dun edificio e non sei cal é. Podríamos decir? Sí, é na actual ubicación que hai ora a caseta. É ali, naquela ubicación. A caseta de madeira? Sí. Como pon restauración. Vale. Algo máis? Non máis. Roberto Andrade, Juan,
Xosé Lois, volvo a ter uso da palabra. Ben, non sobre a obra non imos falar, porque o que vamos a facer é facilitar que se faga canto antes a obra, como facemos con todas as subvencións que veñen da Diputación, e o que si vamos a facer é exixirlle que se ateña á verdade. A Diputación, a Xunta, o Goberno, cando celebra as sesións do Parlamento e do Senado, achega toda a información telemáticamente. É dicir, non teñen que ir os diputados, as diputadas, as comisións, os plenos, a ir ali a ver a documentación. Achégase telemáticamente. Hoxe en día, se a documentación está nun expediente digital, hai maneiras de, con total transparencia, que a oposición poda consultar totalmente e íntegramente a documentación. E non facelo, non facilitar a consulta telemática é un obstáculo á transparencia. Entón, sexa vostede leal e sexa vostede leal á verdade e non diga que facilita, porque non facilita. Non dou a documentación completa da comisión en acceso telemático e non dou a documentación completa do pleno. E polo que se ve pola súa resposta, non o vai a facer na seguinte convocatoria. E nós eso vamos a pelear en todos os sitios que poidamos. Imos facer unha denuncia ao Valedor do Pobo por esa falta de transparencia e imos pelexar porque haxa transparencia. Porque vostede di que todo o que se fixo mal, pero mire, fomos durante o noso goberno, puxose a administración electrónica en Ponteceso, foi un dos concellos da provincia, quitando os concellos grandes, que foi punteiro na adaptación do concello ao tema telemático e á administración electrónica. E gracias a eso, o concello, cando sufriu a pandemia, non estuvo parado nin un só minuto, porque era un dos concellos que estaba máis avanzado no tema telemático e no expediente electrónico. Entonces, rectifique e facilite o acceso á documentación. E se ten ese retraso de 20 días, faga o pleno ordinario e cando lle cheguen o proxecto de Langueirón, o proxecto que sea, convoque un pleno extraordinario para ese proxecto. E na comisión do pleno ordinario de hai 20 días, na comisión, o pleno era hai 20 días, a comisión tiña que ser hai 26 días. De forma transparente, que a oposición diga imos facer o pleno ordinario, pero despois imos facer un extraordinario para facer un equipamento social en Langueirón. E nós, adiante, por que non? Nós faremos as nosas propostas. E como lle dixen, insisto, a Comisión de Transparencia, mentras non teña toda a documentación que se vai tratar, e mentras non se garantice a presencia dos técnicos municipais, como todas as comisións, pois é unha cousa que inventamos, pero que non está sujeta á legislación. A legislación di que nas comisións teñen que estar os técnicos municipais e ten que achegarse a documentación con antelación suficiente á comisión, como mínimo 48 horas. Moi ben. Procedemos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Seguinte punto de orden do día, señor secretario. Ben, expediente 2025 a 008-000-40, proposta non dictaminada para participar na posta adicional 1.26 para gastos sociais extraordinarios do exercicio 2026. Esta é unha proposta que devouse á Comisión Informativa de xeito urxente, porque non estaba a documentación ata posteriormente ao día da convocatoria, como non se pudo incluir para o seu debate informe na dita comisión por maioría absoluta, o número legal de membros a favor, pois traese para a parte resolutiva como proposta non dictaminada. Entón hai que incluíla para o seu debate e votación por maioría simple dos presentes e posteriormente xa se debate e se vota. Ben, votamos primeiro a inclusión desta proposta. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Ben, a proposta é traemos ao pleno a participación no POS adicional plus 1 2026 para gastos sociais extraordinarios da anualidade 2026. O que facemos, como a todos os anos, intentar
todo o que nos aporta a Diputación, 84.122,83, que vayan directamente a horas do SAF, vale? Más que en concreto a dependencia. Entón, ten o turno da palabra Xosé Manuel Poseverdes. Ben, Roberto, Juan, Xosé Lois. Ben, o Partido Socialista vai apoiar, como non podía ser de outra maneira, o aumento dos fondos destinados aos dependentes que hai en Ponteceso. Para nós é esencial que se atenda aos dependentes. En Galicia vimos sufrindo desde que goberna o Partido Popular un retraso na atención aos dependentes. Están entre 2 e 3 anos de lista de espera só para a valoración, e dende que teñen a valoración outros 6 meses para as medidas concedidas, tanto o bono cuidados no fogar como o que é a axuda a domicilio. Entón, para nós é fundamental dotar de recursos a axuda a domicilio. Este é un servicio impropio, como ven denunciando a Federación Galega de Municipios e Provincias, é un servicio que é un servicio autonómico, de competencia autonómica, que, sin embargo, teñen que costear os concellos e que come boa parte dos recursos municipais, quitándonos recursos para outras labores que si son de competencia municipal, como o cuidado das rúas, das aceras e das estradas municipais en todo o concello, e outras inversións moi necesarias, como falou antes José Manuel de Apin, que hai moitas necesidades de mantemento e de inversión ao longo do concello. Nos imos apoiar esta proposta e lamentamos moito que non estuvera tampouco para a Comisión Informativa e que non se nos achegara a proposta completa, con todos os informes preceptivos. Vexo que non hai ninguna vontade de rectificación por parte do señor alcalde no tema que lle estamos planteando de achegar as propostas completas, pero sí que imos apoiar sempre os recursos para a dependencia e a libre concurrencia que está financiando a Diputación. En este caso sería unha transferencia directa ao Concello. Nos imos votar a favor. Ben, eu non vou facer aquí un mitin político defendendo a política da Xunta en servicios sociales, porque sacando vostede xente do seu partido non recoñecen o traballo e os éxitos da Xunta en política social. Pero gustaríame que lle explicara ao resto da xente que hai aquí, nas comunidades que o goberno soe, quen costea o gasto social. Os concellos, as diputacións, o goberno central, quen o costea. Entonces, usted aquí de un discurso, parecelle que a xente que lle compra é que ese discurso que cala. Eu fai tempo que non me preocupa isto. Non me preocupa. Eu vou traballar hasta o último día. Usted faga o discurso que queira facer, díguelle a xente o que lle queira dicir, e a xente ten a oportunidade única de comprarlo aló polo maio de 27. Se o queren comprar, sin maior problema, que lle compren. Se cadra Ponteceso necesita volver a eso. Se non lle quere comprar, van ter outras accións onde poder elegir. É o que teño claro, que ese tipo de política usted busca, esa política a nivel nacional, a nivel autonómico, criticar o PP, eu nunca vou criticar o PSOE. Para min o PSOE é un partido moi serio neste país, é moi necesario. A pena é que tiña xente como vostedes. Esa é a pena. Que chegaran a este calibre, a este nivel. A vostedes xa lles vale todo. Todo. A nós non. A min non me vale todo. E aos meus compañeiros non nos vale todo. Eu quero salir aquí, polo menos, un pouco como entrei. Ben, votamos... Podo contestar brevemente? Sí, ten 3 turnos. Non é algo que diga o Partido Socialista en Ponteceso. As queixas polos retrasos na atención aos dependentes está entre as 5 primeiras queixas ao Valedor do Pobo de Galicia, a Valedora do Pobo. Aí están os datos. É un asunto moi grave. Hai moita xente que está nunha situación crítica pola falta de recursos e están esperando e desesperados porque non teñen atención á dependencia.
E este tema non vai a mellor, vai a peor. Cada vez hai máis persoas en lista de espera. O que lle contesta a Consellería de Política Social é que hai un plan de choque e que se están acelerando a concesión de expedientes. Pero estamos falando de esperas de 2 anos, de 2 a 3 anos para a atención e de máis de 6 meses despois da declaración de dependencia para recibir a axuda. Entón, isto non é un tema partidista, é un tema que a xente está desesperada por ter esa atención. E, por desgracia, hai moita xente que morre esperando a declaración de dependencia. Eu creo que todas as persoas que están aquí, neste momento, e moitos que nos están escoitando despois en diferido, porque non transmite o pleno en directo, teñen familiares ou teñen amigos que están nesa situación, esperando por unha declaración de dependencia que non dá chegada. Entón, para min, este tema é moi serio. Como lle dixen, nos imos apoiar esta proposta de dotar de recursos o SAF, pero sí que imos ser críticos con esa lista de espera e con ese coste inasumible para os concellos, como é que se lle cargue o servicio de axuda a domicilio aos concellos, en vez de leválo a Xunta de Galicia co seu orzamento. Ben, procedemos á votación. Votos a favor. Vale. Terminada a parte resolutiva, segundo punto do orden do día, parte de control e fiscalización ao Goberno. 2.1. Dase conta das resolucións da alcaldía dende a número 786 de 3 de outubro a número 975 de 10 de decembro. Ben, José Manuel, Roberto, Juan, Nada. José Lois. Nós temos unhas mocións. Ben, punto número 2. Ben, Xosé Lois pode empezar por calquera das tres que plantexou. Moi ben, moitas gracias. Imos presentar unha moción pedindo apoio do Pleno para conseguir que os lugares de Río Torto, Bardallo, Aurada e Limiñoa, entre outros lugares da parroquia de Cores, teñan, canto antes mellor, abastecemento público. Ben, este asunto é moi grave, dados tamén os efectos do cambio climático e dado veráns como que vivimos no ano 2025 con unhas altas temperaturas, sobre todo no mes de agosto, e unha vaga de incendios que afectou moito a Ponteceso, con máis de 500 hectáreas de lume afectados, de monte e de monte baixo. Vemos tamén pola prensa que Augas de Galicia acaba de aprobar un proxecto de 1.363.982 euros para subir a auga do río Anllóns cara ás parroquias de Anos e Nantón, no concello limítrofe con Ponteceso. Sabemos que parte desa obra xa está feita, unha tubería que vai subindo desde o río de Anllóns por Corcoesto arriba cara a esas parroquias. Entón, vemos que hai esos 1.300.000 euros para o concello do lado. E tamén sabemos que o Pleno da Diputación da Coruña vende a aprobar o POS 2026 con 715.044,03 euros en dúas achegas para o POS 2026 en Ponteceso, con proxectos que hai que aprobalos en pleno antes do 9 de febreiro. Así que teríamos que darnos presa para facer ese proxecto de auga para estes 4 lugares. Queda claro entón que hai fondos públicos e que a auga, o abastecemento de auga, é un recurso de primeira necesidade. Compre que o alcalde e o equipo de goberno se movan neste momento para levar auga a estes lugares e permitir o desenvolvemento destes núcleos rurais. Moi importante a fixación de poboación nos núcleos. Tamén a creación de emprego, porque son lugares que teñen negocios, sobre todo granxas agropecuarias, e é moi importante ter este recurso dun abastecemento suficiente de auga. E se queremos que as parcelas de núcleos se edifiquen, é imprescindible que teñan abastecemento de auga. Por todo ello, propoñemos a seguinte proposta de resolución.
A Corporación Municipal de Ponteceso insta a Xunta de Galicia a financiar a mellora do abastecemento en Ponteceso con todo o preciso para actualizalo aos requerimentos de 2025, nomeadamente garantir a chegada deste servicio esencial ao pé de todas as vivendas das parcelas de solo de núcleo rural, dos lugares de Río Torto, Bardallo, Aurada e Limiñoa e, por suposto, tamén das instalacións agropecuarias e das instalacións dos negocios que haxa nestes lugares. E, en segundo lugar, a Corporación Municipal de Ponteceso insta ao goberno local a, en caso de negativa da Xunta de Galicia a acometer esta necesidade, no punto 1, descrito anteriormente, instamos ao goberno de Ponteceso con cargo ao POS 2026 da Diputación da Coruña, como dixemos, a levar a cabo este proxecto de abastecemento. Ben, José Manuel, ten turno da palabra. Ben, perdón. Vamos a incluir no orden do día primeiro, vale? Votos a favor de incluir esta proposta no orden do día. Ben. José Manuel, tes sobre o turno da palabra. Ben, Roberto. Bueno, esta moción é moi importante, a que presentou o Partido Socialista. Gustaríame que antes de que houbera presentado esta moción, que por lo menos que, non sei se chamou o alcalde ou outros grupos políticos, a min sí que non contactou comigo, porque nós sí que xa levo varias conversacións co grupo de goberno para buscar unha solución para estas parroquias, para estes lugares de Cores. Sí que temos trazada unha folla de ruta, chegamos a un acordo co señor alcalde, pero o dinheiro dá para que dá. Entón, somos conscientes de que hai que tomar medidas, seguramente po ano, unha vez que se poda falar entre nós, chegaremos a un acordo para intentar facer algo, pero son moitas parroquias as que temos no Concello e hai moitas necesidades, non só eles teñen a necesidade de auga. Pero somos conscientes desto e levamos unha temporada traballando e buscando cal pode ser a mellor solución dentro da estabilidade presupostaria que ten que rexir este Concello. Moitas gracias. Juan Ramón Torrado. Ben, nós isto tamén o vemos, non estamos de espaldas a ninguna das parroquias do Concello, tamén o vemos, tamén o temos falado. De feito, desde que entramos paulatinamente, como se pudo, fui se abastecendo de auga como así fui, e seguiremos hacia as parroquias de Cores sin problema ningún cando se pode. O que é curioso é que usted nos manda a Xunta ou despois que se non é a Xunta, que se é cos cartos da Diputación, usted cando gobernaba, os cartos dicía usted para onde iban cando gobernou e pudo. É curioso que veña agora poñernos a nós no apreto de se vamos mañán para Cores ou non vamos mañán para Cores, cando usted tuvo 8 anos no Concello, cando tiña facilidades na Diputación e incluso en Madrid. Estaban ustedes falando antes, parecía o telediario da primeira, entre partidos nacionales. Nós claro que vemos que Cores ten falta de agua como os outros sitios, como puxamos este ano en Guxín, e intentaremos seguir levándose a todas, e sabemos desas necesidades, pero haberá que ir conforme se pode. En eso estamos no Concello, e neso, por parte do Partido Galego, do PP tamén, do que temos falado, non vai haber dúda ninguna, pero a medida do que se pode. Ben, Xosé Lois, eu tuve unha reunión na Iglesia Dourada a petición dun grupo de xente que hoxe está aquí para levar agua á zona de Ourada, Limiñoa, Bardallo, Río Torto, a Meixenda. Automáticamente salindo dali encargamos un pequeno análisis, unha pequena memoria do que costaba levar a auga a toda aquela zona.
a agua, aquela zona, costa levala en torno a 600.000 euros. Vale? Números gruesos, porque non é un proxecto, senón que é unha memoria, números gruesos. Eu fun ali, e como sempre fago, dixen a verdade. Dixen, non podo facer isto dunha tacada. Non son capaz. Usted ve a oportunidade política, e o 19 de novembro convoca unha reunión, ustedes son así, e mezclan nun panfleto, poñen Diputación, PSOE, diputados autonómicos, diputados provinciales, iso que poñen ustedes, mezclan todo, van ali e dinlle a xente o que queren oír. Aguas de Galicia, POS, Xosé Lois, deixe de venderlle a xente que o POS é algo que regala a Diputación. Eso non é verdade. O POS é unha recaudación de impuestos que fai a Diputación o que lle entrega aos concellos. Como fai a Xunta? Vale, deixe de vender que o fai a Diputación. Xosé Lois, Augas de Galicia, nesta legislatura vai invertir en Ponteceso 6 millóns de euros. 6 millóns de euros, Xosé Lois. Entenden? Usted, que isto é o máis grave, é o que non lle dixo a xente, isto. Pero gracias a Dios, xa lle repetín moitas veces, se sigue pedindo por elas, cando un está aquí ten a información. Estas son as obras que fixo usted de abastecimiento dende o ano 19 ao ano 22. E resulta que o máis importante que fixo usted de abastecimiento foi deixar aprobado Langueirón número 1, que adxudicou usted ao Ordescón, 195.771, e nós iniciamos. Langueirón número 2, inda que usted se colga a medalla, adxudicou neste goberno. Casas Nova Tallo, fixo este goberno. Vilaxuso Cores, fixo este goberno. Guxín, fixo este goberno. Saneamento de Brantoas, que tanto anduvo aquí parloteando, nin tiñan comprada a finca para a instalación da depuradora, comprou neste goberno. E a maiores, este goberno saneou Calle Santander en Corme, abastecimento e saneamento pluviales, Rúa Condes en Corme, abastecimento e saneamento pluviales, General Mourelle, abastecimento e saneamento pluviales, Campiño, General, abastecimento e saneamento pluviales. Ustedes, a maiores tamén, abastecimento e saneamento pluviales na senda do Couto e na senda de Pazos. Ustedes fan unha senda en Tella que hoxe estuvo Constantino ali toda a mañá e non conecten nin as pluviales. E a agua vai a casa para Manolo, que hoxe temos ali toda a mañá peleando. Ustedes fan o de sempre, dicirlle a xente que fan e pois non facer. Usted resulta que fixo, teño aquí 4 anos, nós en 4 anos, 600.000 euros en abastecimiento. Próximo ano, este goberno, Agua de Bardallo, comprometida, 138.763,83. Abastecimiento e saneamento de Anllóns, 253.445,04. Saneamento Brantoas de Abaixo, 121.099,69. Calle Voluntaria de Encorme, Aguas de Galicia, 88.472,46. E humanización de Corme Porto, Paseo Corme Porto, 800.000, donde leva abastecimiento, saneamento pluvial e electricidade. Pero usted como se vai comparar con nós? Usted non se... é que non nos chega nin a punta dos zapatos. Sabe por qué? Porque nós non mentimos. Eu non vou ali a acampar a prometerlles que vou facer todo. Sei que non podo facer todo, porque daquela teño que deixar o saneamento de Anllóns sin facer. Daquela non podo aportar os 200.000 que teño que aportar para Corme. Daquela non podo aportar outra vez os 336.000 euros que me obligan a aportar para a senda de Lestemoño. Dígalle a xente que está facendo que a xente de Lestemoño. Dígalle. Explícalle a xente o que están facendo que a xente de Lestemoño. Por que non lle explican? Entende? Ustedes van ali, obrigan a xente que me viña encima do alcalde. Xa lle dixen, este alcalde está usted fastidiado con el. Eu non atendo desa maneira que usted atendía, de vir aquí a xente e dicirlle o que queren escoitar. Non digo a xente a verdade. Se facemos Bardallo, temos que parar Limiñoa. Se facemos Limiñoa, ten que esperar Bardallo. Vale, teño que tomar decisións, pois tomei decisión,
porque é onde máis demanda hai, porque é onde máis necesidade hai de facer Bardallo. E seguramente sería injusto con Limiñó, con a Meixenda, pero vou dicir a verdade, que iremos facendo pouquiño a pouco. O meu compromiso é, se estou aquí, cada ano, falino con Roberto fai 2 horas e con Juan, cada ano imos meter unha parte para esa zona, para abastecer agua, pero que usted, na casa da súa concelleira, a seu pai non lle tiña agua. Isto non fai tanto, Isto levamos de nosa agua fai uns días. A Vilasuso Cores. Pero que é moi grave é que se gasta, ustedes gastan en Bardallo e Río Torto e presumen de habelo feito 48.396 euros e resulta que poñen unha tubería de 63. Iso foron ustedes, Foron ustedes. E resulta que agora chegamos a Bardallo e a granja consume 3 metros cúbicos diarios. Escoíteme, 3 metros cúbicos diarios. Se tira a granja, o resto sabe que lle pasa? Que está sin agua. Entón, que temos que facer? Traer a tubería desde Vilasuso, desde o cruce que vai para Vilasuso. Iso costa 138.000 euros. Esa é a diferencia. Usted dixollos de Bardallo ao Río Torto que gastara 48.000 xa tiñan auga nos núcleos. E resulta que non, sobre solo Bardallo, 138.763. Carajo, menor diferencia. Bardallo, Río Torto, 48. E non solo Bardallo, 138. É a diferencia, os seus heróis. Ustedes van ali a dicirlo que mentiras a xente. Nós non ímos dicir mentiras. Nós ímos dicirlle que temos que gastar 138.000 euros, pero vai quedar Bardallo con agua, con a tubería de 125. E despois, pois, xa miraremos cal é o seguinte tramo que facemos. E despois, isto, a máis quen se prestou isto, a máis quen se prestou isto é penoso. Xa o aclararei en persona, que o vou aclarar, xa teño 55 anos. Vou non aclarar, que ustedes se presten a facer isto nunha parroquia, usando o nombre do PSOE, usando a cargos da Diputación, xa significa como son ustedes. Iso fan ustedes, e por encima publicita, non? Ben. Ten 3 minutos. Ben, vostede falou bastante máis de 3 minutos. En primeiro lugar... É o meu turno. Primeiro turno. Espere. Podía explicar a xente cantos son os primeiros turnos a cantos son os segundos? Porque, que eu sepa, o primeiro turno son 5. Igual que usted, os segundos son 3. Quería agradecer en primeiro lugar o voto alante dos partidos do Pleno por permitir o debate desta moción tan importante e, por exemplo, o Cargante de Ponteceso fala de que non contratamos para esta moción. A ver, esta moción foi presentada e pódese achegar á orde do día e pódese incluir a moción na orde do día e na documentación do Pleno. Unha vez que se recibe, pois, a ver, o teléfono funciona nas dúas direccións. Pode haber comunicación entre os grupos, non sempre estamos abertos a chegar a acordos. No caso do Partido Galego, tamén temos o votalante, dixo o portavoz de Partido Galego cando gobernaba os cartos para onde iban. Bueno, pois aquí saíron exemplos, non? O alcalde atacounos pola insuficiencia de investimentos en auga e saneamento nos anos que estuvemos gobernando, pero bueno, hai moitos máis proxectos que mencionou. E nós o que fixemos sempre foi actuar cos recursos disponibles dunha forma eficiente, porque sempre intentamos e creo que conseguimos contratar as obras con empresas bastante solventes, que facían un bo traballo. Vostede falou das sendas de Tella. Eu creo que o Concello, nos 8 anos que estuvemos gobernando, eu fui moitas veces a Xunta a falar coa conselleira, pero víamos como se facían sendas nas carreteras da Xunta, por exemplo, prácticamente desde Laxe hasta Cabana, e no Concello de Cabana tamén se facían moitas sendas, pero a estrada de Ponteceso ao límite de Buño, en Pazos,
non había ningún tipo de mellora nin de inversión. Entón, fomos o primeiro concello en unha subvención de industria do polígono, pois facer varios tramos da senda desde Ponteceso hasta o polígono de Tella, e arreglamos non só esas aceras, que eu creo que resolveron o problema das inundacións en Canasteves. Antes había un problema enorme en Canasteves de inundacións e de desbordamento, e tamén limpáronse moitas tuberías que levaban desde que se fixo a carretera vella, creo que foi no ano 2005, máis ou menos, 2004 ou 2005, levaban sin limpar esas tuberías. E fixemos unha obra, eu creo que cos 100.000 euros que conseguimos da subvención de Diputación en varias anualidades, 100.000, pois que o petón quedou aplantado, fixose un bypass e arregláronse bastante ben esas sendas. Pero mire, proxectos que non menciona vostede, o arranxo do problema das forcadas, que rompese a tubería porque había unha tubería bella que iba por medio dunha finca e estaba ali a pala todos os veráns arranxando esa rotura e Corme sin auga. Pois fixemos un bypass, metimos a tubería desde o depósito das forcadas hasta a entrada de Corme, hasta as curvas, e renovamos, quitamos todo ese fibrocemento, co cal, a que agora cada verán, donde aumenta moito a poboación en Corme, en Corme Aldea, xa non hai roturas. Por qué? Porque se sustituiu ese abastecemento. E cando en Tallo nos viñeron a avisar os veciños que estaban sin auga, con fondos propios, non da Diputación, abordamos un proxecto de abastecemento de Tallo no que todas as casas que o solicitaron tuveron acceso ao abastecemento. Entón, renovación de financiamento, auga de Tallo, 2 fases de auga de Langueirón, casi 600.000 euros, parte deles con fondos provinciais, co voto a favor de todos os grupos do pleno. Vale, eso foi un proxecto que presentamos cando gobernábamos, pero é mérito de todos os grupos do pleno, que aí sí que houve unanimidade para a aprobación. Auga de Tallo e moitas sustitucións de fibrocemento. Por desgracia, Ponteceso ten un déficit moi grande de abastecemento, porque esas tuberías de fibrocemento teñen 50 anos. Son tuberías que se puxeron cando se empezou a levar o abastecemento ás parroquias. Pero, ben, si ben o talante de XP e de PG foi positivo, nos queríamos que se pronunciaran se iban a votar a favor da nosa moción, porque, como dixemos, hai investimentos que se poden pedir a Augas de Galicia, o alcalde di que lle vai pedir outros investimentos, por exemplo, o saneamento de Anllóns. Nos alegrámonos, porque é unha demanda de que haxa o saneamento e a mellora do abastecemento en Anllóns, pero en tal caso, imos ter aí esos máis de 700.000 euros da Diputación, que é un pouco do que falamos na reunión. É dicir, dixemos que que iba a haber un orzamento da Diputación, do Plan de Obras 2026, sin decir cifras, pero sí que o dixemos. E para acabar, vostede fala da senda del Estimoño. Mire, o único retraso na senda del Estimoño son os 13 meses que tardou en enviar o compromiso de aportación. Eu creo que é unha obra moi importante para a parroquia da Gracia e para o Estimoño e a Bouza, porque nós, por 300.000, algo máis de 300.000 euros de aportación, conseguimos unha aportación da Diputación de máis de 800.000 euros. Redacción do proxecto, expropiacións, obra civil, construcción de sendas, e ata o mes de xullo, vale, que foi cando tuveron o requerimento de Diputación, hai unha colaboración entre os técnicos designados polo Concello e os técnicos designados por Diputación para resolver problemas técnicos. É dicir, agora está o problema técnico en marcha. O que ten que facer é aprobar o orzamento 2026 e incluir esa aportación municipal para non paralizar o desarrollo do proxecto. Vale? Porque se non chegamos ao 31 de decembro co proxecto aprobado, o 1 de xaneiro de 2026 o Concello ten que renovar esa aportación. Entón, nós queremos que o proxecto vai adiante e estáse facendo todo a nivel técnico para que sexa así. Ben. Por partes. Venos moi ben que fala usted. Usted dixo que tuvera non sei cantos anos de goberno, e que se reunira con conselleiros e que non conseguira que atenderan as peticións Buño Ponteceso.
Nós conseguimos. Puño Ponteceso feito. Gracias. Pazos. Feito, senda. Feito a senda 400 metros, 400.000 euros. Dígalle usted canto costou a senda toda de Ponteceso ao polígono. Dígalle a xente canto costou. A nosa, fixemos nós, Pazos, 400 metros, 400.000 euros. Sabe por qué? Porque a diferencia entre facer unha senda con servicios ou sin servicios é 3 partes. Usted sabe ben que é bastante máis listo que son eu. Pero nós, Pazos, nós queríamos ir máis metros. Non podemos. 400 metros, 400.000 euros. Fálame da senda de Lestemoño. Fálame de crédito. O día seguinte a aprobar o presupuesto ano pasado, este equipo de goberno, da cousa que máis contentos estábamos, é que lle mandamos o día 29 do 4 de 2025 a retención de crédito onde se poñía a chega municipal, sinatura do convenio coa Diputación, obra, abastecimiento e saneamiento en Lestimoño, 339.565,04. O día seguinte, o día seguinte. Entón, usted fala, dille todo o que quere dicir. Eu non vou levantar a man a favor desta moción, pero sí que a xente que está hoxe aquí de Bardallo teñen un noso compromiso, porque iso está falado cos tres, que nós para ano que ven vamos a licitar a obra da agua de Bardallo. Vale. E non lle vou vender a xente de Bardallo, da Campara, de tal, que vou meter todo o pós para abastecimiento ali, ou que vou conseguir de Aguas de Galicia, ou que ainda non me sentei a día doxe o director de Aguas de Galicia. Porque usted sabe ben tamén que calquer proxecto que vai ao director de Aguas de Galicia ten unha trazabilidade, unha duración no tempo. E se hoxe pido reunión co presidente de Aguas de Galicia e teño reunión con el, o proxecto ese saldrá a finales do ano que ven, como usted sabe. Nós non. Para o ano que ven, do diñeiro que teñamos, vamos a facer Río Torto. E para o ano seguinte, eu non dixo, vale, non engaña a xente que co diñeiro do pós que íbamos facer Anllóns. Non, eu dixo que íbamos facer Anllóns. Co diñeiro, nin do pós, nin da Xunta, eu dixo que Ponteceso, para ano que ven, encargou o proxecto para dotar a primeira fase de Anllóns, que costa casi 800.000 euros o saneamento de Anllóns, e empezar xa para o ano que ven. A primeira fase, 250 e pico mil euros. Iso é que eu dixo, e manteño. Ben, procedemos á votación. Votos a favor da moción que presenta Xosé Lois, xa estuvo os dous turnos. A favor da moción que presenta o Partido Socialista. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Ben. Seguinte moción que ten para presentar Xosé Lois. Ben, a seguinte moción é sobre o desenvolvemento do noso concello. O Concello de Ponteceso manifestou, desde que goberna o Partido Popular co apoio do Partido Galego e adiante por Ponteceso, unha total falla de xestión e eficiencia ao despreocuparse polo mantemento dun servicio esencial como é o de orientación laboral. No mes de marzo presentamos esta moción que non nos permitiron debater en pleno porque a Xunta de Galicia eliminou a Ponteceso da subvención e con isto todos os usuarios que estaban sendo atendidos neste concello en convenio co concello veciño 2 días e medio aquí e un pouco máis e o resto do tempo no concello veciño quedaron sen servicio. Vemos que esta perda agrava aínda máis a galopante decadencia do Concello de Ponteceso nos últimos 2 anos e medio, desde que o actual equipo de goberno está ao frente da xestión municipal. Gravemente abandonouse a promoción do polígono industrial de Tella, que era un polígono que se estaba medrando con gran dinamismo e con gran construcción de naves e ocupación de parcelas e incluso unha folla de ruta para a ampliación.
Tamén se renunciou a promoción da ampliación das parcelarias do Concello, que é moi importante que os concellos, as parroquias que non teñen concentración parcelaria, teñan esa iniciativa. Custou moito e o Concello colaborou lealmente para o desenvolvemento das parcelarias de Cores e de Meño, pero vemos que aí hai moi poucas, casi ninguna parcela en abandono, mentras que no resto do Concello hai demasiadas parcelas que están en abandono, infrautilizadas ou cheas de sitios. Polo tanto, estáse perdendo servicios, estáse perdendo dinamismo, mentras se desmantelan os servicios públicos. Para a fixación de poboación, no último censo perdemos 97 habitantes. Con esta proxección, en só 2 anos, imos baixar dos 5.000 habitantes con esta proxección. É moi fácil que en menos dun deceno baixamos dos 5.000 habitantes perdendo moitos recursos. E tamén perdemos emprego de calidade. Nun concello onde o bo traballo que se está facendo desde o IES de Ponteceso conseguiu que a FP teña un peso específico moi elevado e moi crecente, con novas titulacións en servicios sociais, por exemplo, o ciclo de atención a persoas, atención social ou de persoas dependentes, é un ciclo que se debería prolongar cun ciclo superior, que non se conseguiu, e outros ciclos que se montaron e outros que se ampliaron. Ben, o servicio de orientación laboral é esencial, tanto para as persoas que queren mellorar o seu emprego, tendo unha cita e un asesoramento, como para ter un diagnóstico personalizado do seu perfil e ter un perfil laboral para a inserción activa da persona demandante no emprego, desarrollando as súas habilidades, as súas competencias, especialmente os parados e paradas de longa duración, os seus intereses, ter en conta a súa situación personal, sobre todo as persoas maiores de 50 anos, e outras variables moi relevantes para conseguir esa inserción laboral. De feito, eu creo que durante os anos que funcionou aquí o Servicio de Orientación Laboral, atendéronse a centos de persoas e esas persoas agora quedan sin o servicio. Ese itinerario individualizado adaptábase moi ben ao perfil de cada un, como dixemos, e tamén as situacións cambiantes do mercado de traballo que varían con respecto ao verán e con respecto á temporada de inverno. Vemos entonces que o servicio é esencial, imprescindible para dotar ás persoas usuarias de técnicas, tanto para conseguir un emprego como para mellorar o seu emprego. Si volvemos a vista atrás, cando o Concello se preocupou por este servicio, organizáronse xornadas formativas, enviando candidatos e candidatas todas as ofertas disponibles e mesmo organizáronse visitas a feiras de emprego, con actividades de formación e capacitación. Por exemplo, unha formación que se desenvolveu no polígono de carretilla elevadora e outras moitas formacións que se fixeron, sempre adaptadas á realidade social e laboral da nosa zona. Centros de demandantes atendidos que agora quedan sin atención. Se a isto unimos a falta de desenvolvemento de políticas dunha estrategia para desenvolver as nosas capacidades comerciais, industriais e incluso o tema do Porto de Corme, que é moi importante o seu desenvolvemento para fixar poboación, vemos que esta perda é moi prexudicial para o noso desenvolvemento. Por todo iso, o Pleno do Concello, tal como fixemos no mes de marzo, non nos deixou debatilo, o Pleno do Concello insta ao alcalde de Ponteceso a solicitar unha reunión urxente co Conselleiro de Emprego, Comercio e Migración da Xunta de Galicia para o restablecemento do servicio de orientación laboral no noso Concello. En segundo lugar, moi importante, o Pleno do Concello insta ao alcalde a elaboración para aprobación polo Pleno Municipal dun plan de desenvolvemento do Concello que comprenda fitos e medidas mensuais que inclúan a potenciación do servicio de orientación laboral, a promoción do parque empresarial de Tella e a súa ampliación, o desenvolvemento do Porto de Corme e novas concentracións parcelarias en todas as parroquias
que non a teñen. É unha política verdadeira de promoción turística no exterior, de captación de turismo, sobre todo desestacionalizado, porque en agosto ven turismo a Costa da Morte, pero o resto do ano o reto é conseguir turismo desestacionalizado. Esas son as propostas do Partido Socialista para revertir esta situación de abandono. José Manuel, votamos primeiro a inclusión da moción presentada polo Grupo Socialista. Votos a favor. Votos en contra. Vale. Ben, José Manuel, ten o turno. Roberto. Juan. Trae unha proposta ao señor Lois que é difícil de votarlle a favor. Usted fala-nos da orientadora laboral, mete unha moción con mentiras no medio. Fala-nos da orientadora laboral, usted sabe perfectamente, a axuda pola orientadora laboral viña polo ratio de, se non me equivoco, de parados. Baixen dese número e desaparece a axuda pos concellos dese servicio. Usted fala-nos do vou facer do Instituto ISP de Ponteceso como así é, como é verdad. E o curioso é que usted ten plaza aí e o único que fai é escapar de ver. Fala-nos do desenvolvemento do polígono que eu tiña comprometido. Eu non me gustaría recordar con quen usted me había comprometido o parque empresarial, porque salió nun periódico nunha fotografía en Madrid con quen tiña me había palabrado o parque empresarial, a ampliación esa do parque empresarial. Fálanos do Porto de Corme, estuvo 8 anos na alcaldía, non vin tampouco que fixera nada ao Porto de Corme. Casi que a moción, do meu punto de vista, casi que risó, incluso. Non sei, usted sabrá. Ben. Nos imos pedir a pero se quere falar antes o alcalde, adiante. Usted a veces lle parece que é usted o alcalde. Eu teño un turno, corrí o turno todo, ora tócame a min falar, non é que usted me deixe, é que me toca o meu turno. A moción que presenta o Partido Socialista parte dunha premisa falsa, que o Concello Ponteceso perdiu o servicio de orientación laboral por unha suposta falta de xestión ou por despreocupación. Isto non é verdade. É a propia orden da Xunta que regula estas subvencións e desminte este relato do Partido Socialista. O servicio de orientación laboral ao que se refiere a moción non é un servicio municipal ordinario, senón unha política activa de emprego da Xunta de Galicia, regulada pola orden do 27 de decembro do ano 2024, publicada no DOGA do 23 de xaneiro do 2025. Esa orden establece un requisito claro, obxectivo e cuantificable. No seu artículo 2.1, para acceder á subvención, os concellos son ou asócianse de ter unha media de paro registrada na anualidade 2024 superior a 350 persoas, ou formar parte dunha agrupación de cando menos 3 concellos. Entonces, imos aos datos oficiais, datos que publica o seu goberno. En Madrid, Ponteceso, 187 persoas en paro. Cabana, que é a agrupación con quen temos, 142. Total, 329. É dicir, non alcanzamos o mínimo dos 350 persoas. En canto non se cumplen un requisito, a subvención non se pode conceder.
Non hai discrecionalidade, non hai decisión política, non hai ir falar con un conselleiro, non hai marxen de maniobra. Por iso, a importancia aclara algo que a moción afirma de maneira rotundamente, pero de forma totalmente incorrecta. Decir que a Xunta eliminou a Ponteceso da subvención é falso. E usted sabe, é falso. A Xunta non elimina a concellos, a Xunta aplica unha orden. O que hai é unha non concesión por un cumprimento dun requisito obxectivo, totalmente. 329 persoas desempleadas entre Ponteceso e Cabana. E agora, imos a outra cuestión clave, que a moción tamén omite. Antes se había servicio de orientación laboral, e non era por casualidade. Sabe por que era? Porque había máis de 350 parados. Cando ustedes gobernaban, había máis de 350 empleos. Que usted non tiña culpa ninguna deso, eu non lle vou dicir que era culpa súa. Que as súas políticas de emprego son iguales que as miñas. Cero. Cero. Non temos capacidade no Concello de facer políticas de emprego. Sabe o que fai este goberno? Podía seguir lendo a moción, pero vou resumir. Campaña de comercio, apoiando o comercio local, 110.000 euros. Polígono, que usted tanto presume de polígono, usted ten cero mérito. Sabe quen ten o mérito? Construccións López Cao, que ten terreno e pono en régimen de alquiler. Ese sí que ten o mérito. O mérito tuvo a persona que tendo terreno, dou facilidades a xente para que compraran as parcelas e facer as naves. Ese é o mérito, Construccións López Cao, non usted. Non se põe ese mérito. Turismo, cando este gobernou, ben se vi como aplicou. Nós, tomemos todo van a caseta de turismo aberta. Entón, que usted veña dicinde aquí que perdemos o servicio de orientación laboral por culpa da Xunta do goberno local e intencionadamente, que é o que máis, non vou utilizar a palabra rabia porque di usted, para a fixación da población a promoción de emprego de calidade o servicio de orientación é esencial, máis aínda nun concello onde a FP ten un peso específico elevado e crecente, gracias ao gran traballo que se fai no Instituto. Sabe quen regulou este ano as líneas de autobús para o Instituto? Quen nos conseguiu? Este goberno. Sabe quen conseguiu os ciclos a maiores que hai? Este goberno. Que fomos e sentándonos con xente do Instituto e dialogando con eles, pedimoslle para vós cales serían os ciclos que deberíamos de potenciar. E collemos os nosos cochiños e fomos a Santiago pedirllo. Necesitamos que potenciedes este ciclo e atenderenos. Porque a diferencia de vostede e nós é que nós non imos insultando a xente. Nós imos pedir con normalidade, como lle imos pedir tamén a Diputación, e danos tamén, sin problema ningún. Nós non vemos enemigos no PSOE ni no Bloque. Nós vemos aliados. Esa é a gran diferencia. Nós vemos a todo mundo que nos pode axudar a ter cartas para o Ponteceso como un aliado. E isto, que di usted, sabe ben que non é verdade. Porque quen solicitou os ciclos foi o actual equipo do goberno. Os ciclos sí que nos propuso a dirección do Instituto, iso é verdade. Quen foi visitar as empresas para sentarnos con elas, sacar os ciclos de FP Dual, foi este señor, a máis o Esteban do Instituto. Este señor, pateando as empresas. Entende? Entón, eu que usted lle vendose aquí a xente que decrecemos por culpa de que non hai orientadora laboral, cando usted a tiña arrinconada na Casa da Cultura, ali nunha oficina tirada, que lle queira dicir a xente que o Concello vai mal, eu recoñezo que non vai ben o Concello, vale? Ojalá o Concello fora moito mellor, ojalá, pero a capacidade que ten un alcalde para que o Concello vai mellor, estas accións pequenas, as poucas pequenas que nós estamos intentando facer, apoiar o comercio local, intentar ter máis ciclos para o Instituto, intentar que os que teñen suelo no polígono liberen, intentar ter a caseta do turismo aberta. Iso é o que fai este goberno. Non anda con mentiras, non. Facer feitos. Ben, procedemos. Volve a ter un turno de 3 minutos. Ben, a ver, o señor alcalde, non sei se lle perde un pouco os nervios, porque non tuve ningún turno neste punto. Eu lín a proposición da moción, pero non me deu o turno. Entón, cando empezou a falar, pois xa se... Eu creo que xa se encendeu ao revés e xa se descontrolou. Mire, tranquilidade.
imos poñer os puntos sobre as is, e contestando o Partido Galego. Perdemos a orientadora laboral por 29 parados? Pois mire, cando nos gobernábamos, Noelia, Maite, máis eu, sin dedicación durante 3 anos, dos 8 anos que eu fui un alcalde, 6 estuve sin dedicación. Eu si vexo que por 29 parados me quedo sin un servicio esencial e financiado ao 100% pola Xunta, que non me costa un euro o concello, eu busco outro concello para asociar. Busco un concello da zona que estea sin orientadora laboral e en vez de tela 2 días e medio en Ponteceso, teño a 2 días. E quedome sin medio día. E medio día daqui, medio día do outro concello, vai un día para ese outro concello, asociome con outro concello, pero non perdo o servicio. Por 29 parados, e que usted mismo se traicionou na súa resposta. E mire, as alusións persoais eu non vou entrar. Mire, eu se quero un día quedamos, explícolle que os funcionarios de Grupo A, unha das propiedades que teñen é ser nombrados en servicios especiais noutras administracións superiores, como é a plaza que eu estou ocupando neste momento, os servicios especiais de director de alta inspección, igual que hai outros directores que proceden de outras administracións. Pero bueno, ese non é o asunto. O asunto que nos interesa é, e mire, por 29 parados, alcalde, non podemos quedar sin un servicio. De verdade, móvase, busque outro concello, un concello que teña 29 parados ou máis, e busque metelo no convenio e repoña o servicio, porque é un servicio esencial. Vale, eu non me... Fíxese vostede na moción que dicimos o PSOE, que o bo traballo do Instituto conseguiu os ciclos. Eu non dixen que eu os conseguira, sino o bo traballo do Instituto. Pero vostede di que os conseguiu. Mire, o ciclo sanitario púxose na pasada legislatura, gobernando o Partido Socialista en Ponteceso. Pero o Partido Socialista non di que o conseguiu. O que está dicindo é que, a diferencia do ciclo de construcción, que ten moi pouco alumnado, o ciclo sanitario ten moito alumnado. Está vindo alumnado ata de Camariñas, xa non de Carballo, e de Baio, e de moitos concellos da volta, é que ata de Camariñas ven alumnado. E que ata unha persoa, unha alumna do ciclo tuvo un gran recoñecemento na última competición de Galicia Skills. Entón, que necesita o Instituto? Pois necesita preocupación para conseguir un ciclo superior, para que o alumnado do ciclo sanitario non teña que marchar a Coruña cando remata o ciclo medio, que xa hai graduados e graduadas, sobre todo mulleres, do ciclo medio que conseguiron o ciclo, pero non poden seguir co ciclo superior. Entón, aí sí que temos que estar unidos para conseguirlo. Se queren falar do Instituto, podemos falar das pingueiras que hai no Instituto, porque non se renova o tellado, que é un asunto que preocupa, ou das ratios que son moi elevadas, ou da falta dun segundo profesor de pedagogía terapéutica. Hai necesidades, pero bueno, para eso xa está o Consello Escolar Municipal. Pero de verdade, alcalde, vamos a votar a favor desta moción. Eu, si quere, quito todo o que sea, todo o que me pidan na moción, pero manteñan o esencial. Traballar para conseguir un concello que teña 29 parados, que non teña o servicio de orientación laboral, e poñernos máis a obra para conseguir desarrollar e non perder ese servicio, porque perdemos ese servicio igual que perdemos todos. Vostede fala de turismo, pero mire, nós que estábamos sin cobrar do concello, chegaba a Semana Santa e nos arremancábamos para facer unha feira marisqueira encher de xente, en vez de ir de vacacións. Nós non estamos cobrando do concello en dedicación parcial e encima temos outro ingreso. Non, nós estamos sin cobrar, pero fixemos a feira marisqueira varios anos en Semana Santa e mentras a xente sale das ciudades, nos encheamos Ponteceso varios días de xente. E igual que lle pedimos que volva eso, que traballen e que fagan esa feira en Semana Santa, e que traballen pola ampliación do polígono, e porque se sigan construindo parcelas, porque o polígono, todas esas parcelas, estaban paradas, e non só as que fixeron da parte de arriba en alquiler con opción a compra, moitas máis que estaban paradas, e hai que traballar na ampliación, igual que Cabana está traballando por un novo polígono, Coristanco por un novo polígono, Carballo coa ampliación, Laracha xa a segunda fase. Somos o único concello da Costa da Morte que ten polígono e que non está luchando pola ampliación e pola
seguir coa promoción do turismo. É fundamental. E aquí, co acordo unánime na pasada legislatura, aprobouse tamén un día que veu o presidente da Diputación e tuvemos unha reunión cos empresarios e empresarias que quixeron vir á reunión, aprobouse unha bonificación do 95% do imposto de construccións e instalacións para favorecer que empresas se instalaran no polígono a coste cero, prácticamente de licencia. E fomos un dos primeiros concellos en entrar no convenio do Invistas para conseguir tamén que se bonificara non só o imposto de construcción, sino o imposto de bens inmuebles. É importante decirle ás empresas que se queiran instalar en Ponteceso que teñen unha bonificación do imposto de bens inmuebles durante varios anos asociada á creación de empleo. Sempre que creen uns empleos e os manteñan, van a ter esa bonificación do IBI. Por lo tanto, alcalde, hai que poñerse a traballar e hai que remangarse e hai que aprobar esta moción. Negocien vostedes, quítenlle o que queiran, pero vamos a salir de aquí con un acordo para recuperar o servicio de orientación laboral, traballo para conseguir novas concentracións parcelarias, potenciar o Porto de Corme e unha política de desestacionalización do turismo e recuperar a feira marisqueira de Semana Santa. José Manuel, quere ter unha palabra. É difícil debatir sobre estas cousas cando o único que se está vendo non é hoxe só, senón en todos os plenos é unha guerra PSOE e PP sin xeito. Fálase de calquera cousa menos do que temos que falar aquí. Non estou de acordo no que di o señor Lois, pero sí que estou de acordo na moción, é dicir, é necesario, é fundamental que darlle vida a Ponteceso, ainda que vostede diga que está todo facendo maravillosamente ben, o que está claro é que non hai máis que ver as rúas agora en Navidades, as de aquí, e van por exemplo, as de Vimianzo, as de Vallo, é dicir, aquí parece que estamos mortos, desaparecemos do mapa, e é necesario coller, non é tan importante, digamos, pois facer unha carretera ou o que sexa, como darlle vida á xente para que poida vivir aquí, porque dicir, podemos ter unhas carreteras maravillosas e todo o que vostede queira, pero se por elas non pasan coches, pois pouco podemos facer. Entón, repito, non estou de acordo para nada nos meeting do señor Lois, tampouco no seu, pero é necesario darlle vida a isto e non sei, eu a mellor son eu moi pesimista, pero a verdade é que pasa, cada ano que pasa, cada ano que pasa, isto vai a peor. E xa non falamos repito, de que haxa obras ou non haxa, fala de millóns, vostede falou hai un anaco de 6 millóns de euros, bueno, que importa que houbera esos 6 millóns de euros se a vida da xente, pois, non se nota, estamos indo, vamos a desaparecer do mapa. É que non ten sentido esta forma de traballar, se non se lle dá vida á xente, traballo á xente e que a xente poida gastar e poida, digamos, vivir nun sitio cómodo para todos. Non queres bordallar, veña. Roberto, ten uso da palabra. Juan. Ben. José Manuel, dime que acción concreta que significa para ti darlle vida. Que podemos facer nós desde o goberno local? Explícaos aquí a xente e eu comprométome, se iso é factible económicamente, sacalo adiante. Dime ti que é o que temos que facer nós como goberno local, máis alá das pequeniñas accións que estamos intentando facer, que se cadra son discutibles, non estou dicindo que sean eficientes, se cada son discutibles, se cada non son as acertadas, pero que máis podemos facer? O sea, nós intentamos apoiar o comercio local. Intentamos facer dúas campañas, unha en maio, onde o Concello asumo 100% do custe,
e outra en decembro, onde o Concello asume o 100% do coste. Sí? Chegamos, fálanos da oficina de turismo, contratamos un técnico de turismo, témolo todo brán, no relleno, unha caseta aberta para intentar dinamizar o turismo e mandar a xente que nos ven a preguntar a caseta cales son os locales hosteleros, onde teñen unha lavandería, onde teñen o centro, intentamos ter unha caseta de turismo aberta. Vale? Dime, que é o que temos que facer? Que é o que temos que facer? Sí, quero que nos digas, porque nas comisións de transparencia podemos traer este tema, podemos chegar ao pleno ou á comisión de transparencia e dicir, joder, estámonos equivocando porque en Vimianzo fan isto que nós non facemos. Non me caen os anillos para copiar e pegar o que fan en Vimianzo, non me caen os anillos. É que non estou falando ahora de salióme Vimianzo porque no tema do Nadal sí que fan algo. Que fan? Gástanse 110.000 euros nun alumbrado? Entramos nesas guerras? Non, eu non estou falando de entrar en esas guerras de 110.000 euros en un alumbrado, pero sí que hai actividade, hai cousas, hai vida. Vale, pero que nos... E para que haxa vida, pois a mellor hai que gastar, pois non hai que gastar tanto en asfalto e gastar máis en promocionar cousas. Vostede fálame da caseta de turismo. A ver, unha cousa é que haxa unha caseta e unha persoa e outra cousa é promocionar o turismo. É dicir, non ten absolutamente nada que ver que haxa unha caseta ali e que haxa unha melí, que, por cierto, pois pouco pode facer, mas que dicirlle, se non hai ninguna, digamos, actividade en movimento que lle dé vida a esa caseta. É dicir, unha caseta con un home ou unha muller, vamos, non sei o que era un home, non? Este ano. Pero que non se trata de eso. Trátase de que ese home, esa muller e o concelleiro de turno que este, pois fagan cousas que atraen a xente. É dicir, a mí de que me vale que haxa unha caseta de turismo con unha persoa que me diga, que vai ali e que lle pregunte, mire, onde podo comer? E que lle diga, pois hai este. Non. Hai que buscar que esa persoa que este ali dentro, e para iso ten que ser o equipo de goberno, pois de instruccións para que a xente non teña xa que ir ali a esa caseta, senón que a xente saiba o que poda encontrar en Ponteceso. E para iso é necesario publicidade e moitas 50.000 cousas. E iso non se fai. Bueno, polo menos eu non o vexo. Ben, nós metemos no gasto corrente deste ano 110.000 euros en dúas tandadas. 60.000, creo que foi número redondo, se cadra equivócome, 60.000 en maio, donde intentamos axudar aos 99 comercios que había no Concello, non me acordo exacto tampouco, pero sobre 50.000 en Nadal. O técnico de turismo tiña a obriga clara, porque me sentaba con el todas as semanas, de intentar coordinar desde autobuses que viñan a Ponteceso, dirixilos a donde creíamos que os alojamentos que creíamos que tiñamos que dirixilos, como algunhas actividades que fui capaz de facer. Non sei se nós, máis alá do que decía Xosé Lois, que se cadra, pois, na pouco que pode coincidir con el, pode coincidir de que se cadra en Semana Santa o Concello tiña que haber feito algo máis, pero hai unha cousa que é clara, o número é o número, e dá o que dá. Este presupuesto deste Concello ten 6.300.000 euros. O presupuesto ano pasado non se contou con facer a Feira Mariñeira, e tamén lle recoñezo, e dígollo públicamente, que a pesar do que usted poda pensar, a min todas as aportacións que usted faga sí que me importan, porque as considero importantes para este Concello, e sí que considero que se cada temos que bachear ou facer unha pista menos e apostar por outras cousas. Pois se cada recollo o guante, pois se cada sí que ten razón, e pensarei niso. Vale, pero asumir de que este servicio de orientación laboral, que foi por onde empezou Xosé Lois, que ten este matiz todo de turismo, polígono, instituto, ostras, Xosé Lois mezclou aquí 50.000 historias, entre elas
tema do seu salario. Vostede recrimíname, joder, que aparece un debate PP-PSOE. E eu, moitas veces, apunto iso que di usted. E digo, pois, ten razón, sempre parece o mismo. Pero que corremos o riesgo de que se non desmentimos as mentiras, que esas mentiras acaben convertíndose nunha realidade. E Xosé Lois aquí cobrou unha nómina do Concello, por moito que ele diga que tuvo sin cobrar. Cobrou unha nómina do Concello, que foi pública. 2.848 euros. Bueno, entón, porque non di vostede que foi pública, por lo tanto, foi pública. non hai máis que Pero dar. di aquí, e usted sabe ben, digo, porque foron ustedes que introduxeron ao pleno unha moción para retirarlle o sueldo ao señor Xosé Lois. Vale, entón, quedou sin salario porque o pleno lle retirou o salario. Joder, é que son tanto montón de cousas que Xosé Lois intenta vender dun xeito que non é real, que non podemos deixar que ese discurso siga calando na xente. Porque non é a verdade. Xosé Lois, mentres que pudo cobrar do Concello de Ponteceso, cobrou a nómina máis alta que pode ter un alcalde no Concello de Ponteceso. A nómina máis alta. Unha diferencia co actual alcalde de 1.000 euros mensuales. Este actual alcalde cobra unha nómina de 1.938 e usted cobraba unha nómina de 2.848. E non me fale da miña dedicación. A miña dedicación foi pública sempre. Dixon que eu iba a ter o 75% da miña dedicación, porque non vou abandonar nunca a miña empresa. E así o manteño. Non vou abandonar nunca a miña profesión. Entón, eu non podemos manter o servicio de orientación laboral. Non é un tema que dependa de que o alcalde queira ou non queira, porque hai unha subvención que se come, ahora mismo, equivocaríame, se cae interventor para me corrixir, creo que era o 80% do importo do salario desa persoa, e perdémola. Por qué? Porque non chegamos ao ratio que marca a Xunta, aos 350, estamos en 329. Entón, creo que bastante ben o fixemos, non destruímos o empleo, como usted dixo, reorientouse ese empleo, esa persoa siga mantendo o seu posto de traballo, vale, facendo outras funcións dentro do Concello. Vale? E insisto, collo o guante que me dixo José Manuel, collo o guante de algunha das cousas que dixo usted e tereinas en cuenta, pero que non pode aquí facer este discurso de que o Concello non fai nada. Ben, ten o segundo turno da palabra. Ben, moitas gracias. Teño que agradecer ao tono constructivo e as aportacións que fixo API. Eu creo que para eso estamos aquí, vale? É un pleno ordinario que se celebra cada 2 meses e temos que atender os problemas de Ponteceso. E o problema da pérdida de 97 habitantes nun só un ano é un síntoma de que temos un problema moi grave. Entón, por favor, rectifique, busque un concello con 29 parados, vai a mañá pola mañá buscar ese concello, séntese con el e diga, mira, se nos unimos os 2 concellos que estábamos, mas o voso concello, ides ter un día a semana gratis un servicio de orientación laboral e nós imos manter 2 días o noso servicio. É así de fácil, alcalde. Non fai falta ter unha dedicación parcial ao concello para darse cuenta. Entón, rectifique, igual que está admitindo que había cousas que podía facer e non fixo. Mire, actúa de forma errática na promoción do concello. Empezou o primeiro ano con forza. Vamos ir a xantar a promocionar Ponteceso. Levamos un cociñeiro, xa está, xa nos cansamos. Volveu a ver a feira de xantar, xa non volvemos ir. Xa nos cansamos. Unha política de promoción do concello que eran as flores que dedican aos concellos que máis traballan polo medio ambiente, pola xardinería, pola fermosura. Pois iso é algo. Ponteceso foi o primeiro concello de Bergantiños en introducirse nese concurso. Foi pioneiro. Ben, pois o concello, desde que vostede é alcalde, abandonou esa prioridade, dedicouse ao revés a talar moitísimos árboles dunha forma desaforada. Hai concellos que non talan un árbol a non ser que este morrendo dunha enfermedade, pero aquí se talaron árboles e se desforestou de mala maneira. Pois agora quedamos unha sola flor.
e ni siquiera foi a recollela. Creo que mandou a unha persona do Concello, un traballador ou traballadora municipal, a buscala. Ni siquiera foi nin o alcalde, nin un concelleiro a buscalo. Mire, agora, os outros concellos sí que colleron a nosa experiencia. Viron que o tema das flores que era importante e outros concellos de Bergantiños están liderando o número de insignias e incluso organizaron a gala de recollida dos distintivos. E que se pode facer moitas cousas. Como é que estuvo pechado Balarés no verán a cafetería? Gobernando o PP en Ponteceso, José Luis Fondo, moitos anos, a Diputación, sendo do PP ou do PSOE, non estaba pechada a cafetería de Balarés. Este ano estuvo pechada. Eso é moi perjudicial para Ponteceso. Mire, vostedes de que é alcalde, que teñen varias dedicacións, non teñen só a súa, non fixo unha sola ruta de tapas, e que traballou pola hostelería e polos negocios. Que costa facer unha ruta de tapas que están facendo en todos os concellos? Concursos de tapas para promocionar a hostelería. Nada. Non o fixo, rectifique. Antes falou dos buses. Vimos yo reclamando no pleno. Usted é normal que o primeiro autobús de Ponteceso chegue a Coruña ás 10 da mañá. Un veciño de Ponteceso que ten que ir a un hospital, que ten que ir a un médico, que ten que ir a facer unha gestión, que ten que ir a estudiar, pode vivir en Ponteceso e chegar ás 10 da mañá. Empezan as clases na universidade ou nos ciclos formativos ás 10 da mañá. Pois obliga a que os xóvenes emigren de Ponteceso. Se non nos preocupamos polo tema do transporte. Entonces, por favor, rectifique. Di se pode facer algo. Todos os concellos están dotando suelo público para construir vivenda protexida a Xunta de Galicia. Ponteceso ten suelo público en cantidad para facer vivenda pública. Cédao. Ponteceso ten vivendas vacías que pode rehabilitar con subvencións para a construcción de vivenda, igual que se fixo coas escolas dos mestres, 2 apartamentos na pasada legislatura. Pois faga eso. Que necesita xente xoven para vivir en Ponteceso? O que dixo José Manuel, empleo e, sobre todo, vivenda. Empleo, vivenda e transporte público. Entonces, non se pode ser derrotista. Un se está de alcalde, ten que pelear con uñas e dentes polo seu concello. Se hai que ir a Madrid a SEPES, vais. Eu as reunións que tuve en SEPES foi co director de SEPES naquel momento para conseguir a ampliación, porque a Xunta non nos daba ampliación. Si mañá a Xunta concede a ampliación, enhorabuena, nos vamos a aplaudir. Antes presumiu que tiña moita influencia na Xunta. Sí, nós tamén conseguimos que se asfaltara a carretera de Pazos a Campara por 600.000 euros, ou a carretera que vai de Corme hacia o Cairo, que se fixeron ali unhas aceras, e se fixo unha mellora, é dicir, se fixeron moitas cousas. Pois adiante, nós vamos a aplaudir. Ten que ir terminando. As sendas que está facendo en Pazos tamén teñen aportación municipal. Non son só, digamos, a coste cero. E aí hai moito que facer, porque de Ponteceso ata Pazos... Terminou o seu tempo. As vías de servicio están desfeitas. E hai moitos tramos que non están habilitados para os peatóns. Entonces, alcalde, vamos a traballar, vamos a facer a ruta de tapas, vamos a buscar ese concello con 29 parados para non perder o servicio. Vou avisar por primeira vez. José Manuel, quere volver a ter o turno de réplica? Podería, pero a verdade é que perdonme moito. Será que vou vello, pero vamos a ver, hai uns días, nunha comisión, creo que fui nunha comisión, saiu o tema das festas. Das festas e de que era necesario buscar, que lle axudáramos, que buscáramos a forma para repartir os cartos de outra forma, para potenciar a festa da Barquiña de Ponteceso. E veume, claro, pero además dirixiuse a mí, non sei o porqué, veume despois de facer todo o contrario, é dicir, o ano anterior, vostede cos seus grupos de goberno, pois decidiron como se repartían os cartos das festas, e decidiron que Ponteceso tería os mesmos cartos que a festa de Brantos. A que ven todo isto? Bueno, a que para poder digamos, ter unha
unha relación un pouco boa, é necesario tamén confiar tamén un pouco na oposición e confiar en que, se estamos aquí, non é, aparte de que as eleccións xa foron hai 3 anos, non é por fastidiar ao equipo de goberno, senón que é para intentar mellorar Ponteceso. Hai algúns que teñen o título de mellorar Ponteceso, pero hai outros que sin título, pois intentámoslo. Podemos equivocarnos ou non, por suposto, pero para eso é necesario que, digamos, o equipo de goberno pois teña tamén un pouco de man esquerda, non todo un cabreo monumental, e entendo por qué moitas veces, pero, bueno, outras veces non, e o importante para que estamos aquí, para intentar que durante 2 horas cada 2 meses nos tiremos pedras, ou para que en esas 2 horas de cada 2 meses fagamos algo polo Concello, porque eu levo esta legislatura, a anterior xa é para pasar páxina, pero en esta legislatura, pois pouco ou nada se fai. Vostede di que se vai moitas cousas, que traen moitos cartos, e eu non o vexo, e máis, non o vexo, e non o noto na xente. É dicir, a xente, pois, non o ve tan claro como vostede. E, entonces, creo que é necesario que reflexionen, usted e máis os outros grupos, e non que pensen que hai outras formas de facer as cousas, e que, ao mellor, son mellores, ou, polo menos, en algúns casos, son mellores. Ben, Roberto, ten a súa palabra. Juan. Ben, por responder rápido, o tema das festas trouxémolo á Comisión de Transparencia, porque é verdade que este equipo, pois seguramente erróneamente, pois concediu 3.000 euros á Barquiña, igual ca festa do Faro. Vale? Asumo o error, vale? Creíamos que 3.000 euros á Barquiña pois era unha boa aportación, e hasta este momento non se daban 3.000 euros á Barquiña, e sí que se deron neste último presupuesto, e no próximo ano pois volveremos a revisar a aportación que se fai ás festas. Independentemente da aportación que se faga, en algún límite ten que estar esa aportación, porque do contrario, pois, tamén podemos ter as críticas do resto de parroquias, donde nos digan que, bueno, pois, todas as parroquias, como así debe ser, son importantes. O de confiar na oposición, posiblemente teña razón. Non todos sodes iguales. Eu entendo que, e volvoche a repetir, o meu respeto por moitas decisións ou moitas opinións que traes aquí, é que me pensar. Vale? Si, que tamén che teño que dicir que moitas veces vimos aquí, falamos, e ao día seguinte, pois, estableces unhas comunicacións, as que ti estimas oportunas, e faz comentarios, o aparcamiento está ao 50%, sin se cadra falar aquí na comisión e preguntarme por que o aparcamiento está ao 50%, entonces, claro, a confianza, eu supoño que teria a meu parte de responsabilidade, pero ti tamén terás que ter unha tua parte de responsabilidade. Entón, eu chameite algunha vez ao meu despacho para falar, e, ao principio de todo, non sei se te acordas, viñeches 2 veces ao meu despacho, a miña impresión foi máis que nada que eu pasaba un parte do traballo, de que eu dicía o que estábamos facendo, e ti, se non me equivoco, poderse, non me aportaches, e máis que, vale, son as vosas decisións. E na Comisión de Transparencia, están aquí o resto de partidos, pois eu de verdade que esperaba que ti, sobre todo, que tuveras un protagonismo importante. Pero, bueno, non sei, debe de haber un error, se acá na comisión, tenémoslo que falar. En canto ao que dicía Xosé Lois,
Vila Sin Flor, Xosé Lois, dígalle a xente canto paga vostede por Vila Sin Flor, ou a fundación que rige Vila Sin Flor, eu decidín que para ter un premio non o pago. Ou consigo, por méritos propios, ou nós non pagamos premios. Tala de árbores e deforestación, xa asumimos o error que fixemos no Malecón, e vámoslo a corrixir, estamos esperando que o tempo nos permita para corrixilo. Non fun a collela? Non. E sabe por que non fun a collelo? Porque a diferencia entre vostede e eu que eu non necesito fotos. Non necesito ir facer unha foto ali para recoller unha flor. Cafetería de Valarés? Por favor. Por favor. Usted, que forma parte dun ente tan potente e tan importante para todos como é a Deputación, dime ou insinúa ou fai entender a xente aquí que a cafetería de Valarés non está aberta por culpa do goberno local. Non é capaz de mirarme os ollos. Non é capaz. Pero eu non vou acusar aquí a nadie. Eu sei que fixo o posible para a cafetería estar aberta. Sei que día volvín a chamar a hora, por favor, está pasando o plazo, vainos a comer o toro outra vez. Vale? E que a Diputación non teña licitada a obra da cafetería de Valarés non é culpa nosa. Rutas de tapas, apunto. Rutas de bus, non ten razón. Non ten razón. Suelo público. Dígame cantos concellos de aquí, sacando Carballo e Arteixo. Usted dixo moitos. Cantos concellos de aquí, sacando Carballo e Arteixo, se acolleron a iso que di usted do suelo público. E depois, por último, di que fui a Madrid e a Sepes. Xa se viu o éxito. Eu estou falando ca conselleira do polígono, pero non farei un anuncio mentre que non este firmado, como fago sempre. A conselleira anuncia, e ao día seguinte digo eu, a conselleira anunciou que para o Ponteceso ven isto. Eu non vou a reunirme ca conselleira de Industria e falar do que vai pasar no ano 2026 ou no ano 2027. Non. Non. Mire, nun concello do lado, como usted dixo, acaba de falar dun concello do lado, e prometeron un polígono fai moitos anos. Ojalá o consigan, Ojalá o consigan. Pero sabe cal é a realidade, non? Coristanco, que ten forza, que se pode garantizar o que ten forza, vaille costar moitísimo arrancar ese polígono. Usted fálanos do noso polígono. Entón, mire, eu díxelle o que queira a xente, e insisto, estou deseando que chegue esa fecha e que pase o que tiña que pasar. Porque fai moita falta de que usted reflexione o que está facendo neste concello desde fai 10 anos. Fai moita falta que reflexione o daño que nos está facendo. A maneira de entender usted a política local. Ben, nós, insisto, vamos a votar en contra porque creemos que non nos podemos nin saltar a orden, tal como di a orden, nin facer máis desgaste con isto. Votos a favor de sacar adiante a moción do Partido Socialista. Votos en contra. Abstencións. José Manuel. Te votei. A favor? Vale. Ben, última moción do orden do día. Xosé Lois. Ben, despois do rexeitamento das dúas mocións polo grupo de goberno que nos apoia, imos falar dun asunto que nos preocupa, que xa trouxemos outra vez aquí a este pleno, que é o Plan Xeral de 2015, vale? Con máis de 500 alegacións presentadas polos particulares propietarios e propietarias de parcelas e de vivendas prexudicados e que viron denegada a súa alegación.
De feito, ese plan xeral foi aprobado cos únicos votos a favor do Partido Popular de Ponteceso. Temos a moitas persoas afectadas. Históricamente, esas parcelas non foron adquiridas, sino que pasaron de pais a fillos e de netos a bisnetos incluso, polo cal estamos falando de familias de Ponteceso que foron daqui de toda a vida, de persoas maiores e algunhas veces de persoas dependentes, que non se poden permitir o mellor presentar un pleito contra o Concello como si fixeron algúns particulares afectados. Hai situacións inxustas e flagrantes, situacións que claman ao ceo, que son situacións máis propias dun urbanismo á carta para castigar os enemigos que é un urbanismo favorable ao cidadán e ao desarrollo de Ponteceso. Ben, neste pleno, o alcalde actual prometiu dar unha solución ás persoas afectadas, pero vemos que está mirando para outro lado, mentras ten unha dedicación parcial ao Concello, unha dedicación parcial pero moi cuantiosa. Esta situación é moi prexudicial para o noso desarrollo e, además, para estas persoas afectadas por estas alegacións non atendidas. Esas alegacións están nos arquivos do Concello. O alcalde pode consultalas e pode ver que son veciños e veciñas do Concello que están afectados por ese urbanismo contrario aos intereses dos veciños. Polo tal, o primeiro punto é: o pleno do Concello insta ao alcalde de Ponteceso a habilitar as partidas para contratar urxentemente unha modificación puntual do plan xeral, atendendo esas alegacións. E o pleno do Concello Ponteceso insta ao alcalde a convocar aos grupos do pleno, facer reunións públicas, facer reunións nas parroquias do Concello, para que as persoas podan participar con propostas a esa modificación parcial do plan xeral, con especial atención aos colectivos de persoas maiores, de persoas enfermas e de persoas e familias que teñen discapacitados, persoas con discapacidade na familia, e tamén membros da familia en perigo de exclusión social. Esa é a proposta que trae hoxe o PSOE na terceira moción, que son as únicas tres que podemos presentar. José Manuel, ten turno a palabra. Perdón, hai que votar. Perdón. Votamos a inclusión no orden do día. Ben, José Manuel, perdona. Roberto. Eu acabo de escoitar a moción, fala de moitas persoas afectadas, persoas dependentes e maiores, membros de familias en exclusión social, non? Así, cantas persoas hai afectadas? As alegacións foron máis de 500, están no arquivo do Concello. Pero cando foron as alegacións? Non, as persoas afectadas. Máis de 500. Pero en que ano? Pois cando se fixo a exposición pública. Pero iso xa fai desto canto? Anterior a 2015. E por que non fixo este durante o seu goberno? Quere que lle conteste o alcalde? No, espero o seu turno. Sí, bueno, eu pregunto por descoñecemento, eu non era concelleiro, por iso lle pregunto, non é por outro matiz tampouco, claro. Bueno, pois xa... Ben, Juan. Bueno, máis ou menos, casi que iba a ser a mesma pregunta. Ao final, tamén cada un di o que quere. Vou facer unha pequena alegación do punto anterior. Non... Se cada onde nos engañamos nos cartos de concesión, tanto a Ponteceso como a Bantues, igual fui en que a cantidad coincidira, e aí é posiblemente o único error que puidéramos ter, porque nun principio, creo que faláramos cando se apoyaron os días festivos, a nosa idea era eses días festivos dinamizalos, tanto o día que coincidía a Berquiña como o día do Faro, intentar dinamizar a romería do Faro.
pois posiblemente o anteceso, porque son máis días que ese que se concede festivo, pois a axuda posiblemente sea pequena. Sin embargo, intentamos dinamizar a romería do Faro. Este ano xa se lle notou considerablemente. Notouselle e moito. Porque a romería do Faro non podía costear posiblemente máis con dúo, un trío e un DJ. Este ano pois unha orquesta, unha señora daquela que se cadra que non nos engañamos tanto. Se cadra sí, vou dicir, se cadra non, cuido non de nos engañamos, en facer coincidir as cantidades. Por facer unha alusión ao punto que traía o señor Carballido, porque agora acaba de falar deles, falaba de 90 personas que perdiu o anteceso, e usted agora falaba de personas maiores, enfermas, e despois é un vicio malo que hai nos concellos para a xente tamén morre. Supoño que se algunha delas irán neses 90 que usted decía, posiblemente no ayuntamento pode ser por experiencia propia a mitad ou algo máis. E iso creo que nin nós nin os tille tería nada que facer. Tamén nada. Moi poucos. Bueno. No, moi poucos. A diferencia é moi abismal, moi poucos. Ben, Roberto formulou unha pregunta que é aceitada, vale. Xosé Lois, usted dixo no tramo de 3 minutos 200 alegacións e ora acaba de dicir a Roberto 500. Eu mandei nas imprimir hoxe pola mañá. Hai 8 alegacións a día 12 presentadas desde que nós estamos no goberno, 8, que as teño aquí para que calquer persoa que as queira ver as poda vir ver. 8 persoas fixeron alegacións para facer modificacións puntuales ao pisón, vale? Non digo que non existan esas que di vostede do ano 2015, eu digo as que teño reflexadas, que mandei hoxe cando vin a moción, o técnico, que me sacara todo e que me imprimira todo, e hai 8 a día doxe. Que teñamos que facer unha modificación puntual do plan, eu nunca afirmei que iba a facer. Vale? Eu que si lle digo que sí que o dixo, que o primeiro que vou intentar facer é a modificación puntual do polígono. Vale? Porque me preocupa a situación actual de algunha empresa. Vale? Usted ben sabe de que falo. E para facer unha modificación puntual tamén sabe ben que fai falta un orzamento dunha enxeñería que ten un custe bastante elevado e que necesitaríamos metelo ao presuposto. Entón, bueno, pois recollo o guante, pero que sí é que non sei a capacidade que podemos ter para sacar adiante no próximo presuposto. Vale? Que o vamos a analizar? Sí, comprométome a analizalo. Pero que me podo comprometer hoxe aquí de que a vou sacar, bueno, falaremos con nosos socios de goberno e intentaremos saber se esa cantidad que se pide para facer unha modificación puntual é asumible no presupuesto do 26. Ben, José Manuel, queres volver a ter turno a palabra? Sí, a ver, cando se fala das alegacións que houve en este último ano ou en este período, non ten absolutamente nada que ver que as alegacións que houve cando se estuvo facendo o plan. De todas esas alegacións que houbera, que eran 500, 600, a verdade que non, a verdade é que non se contemplaron casi ninguna de todas as alegacións que se presentaron. Houve unha guerra, digamos, forte no Concello, porque non quixo facer ninguna alegación. Que pasa? Que agora as alegacións son normalmente da persoa que queira facer algo, non é o mesmo. Estamos falando de que o plan xeral está ben ou está mal. Eu creo que está mal. Creo que hai moitas cousas que corrixir. Que creo incluso que con
arreglos puntuais non se pode facer, pero si se consigue, polo menos, que non haxa tanto, digamos, problemas en moitos casos, porque hai casos que son, bueno, son grandes, para a miña forma de ver, vamos. E eso habría que intentar corrixilo, pois se é con reforma puntual, ou se non, pois mirar se hai que, bueno, pois cousas maiores, pero están falando xa de cartos. Estamos, que? Estamos falando de cartos, claro. Sí, bueno, eu quero recalcar o mesmo que dixen anteriormente. No ano 2015, pois había un goberno, estuvo moi mal feito ese plan xeral de 2015, polo que manifestan, eu o descoñezo, ainda que sei que houve queixas por iso, pero tiveron 8 anos de goberno e non fixeron nada. Digo goberno no cal compartiron tanto APIN como PSOE nunha primeira legislatura e nunha segunda legislatura pois non fixeron nada. Estaban tan mal estaba este plan xeral e non abordachedes en 8 anos facer algo para non ter ahora o problema 10 anos despois. Tiverechedes a oportunidade e non o fixechedes. Podedes facer puntuales ou as que quixeredes. Eu creo que se hai que facer as cousas así, pero é moi fácil falar. Gracias. Juan, Xosé Luis, ten turno a palabra. Unha vez máis, non só lemos a moción, pero non tuvemos o primeiro turno de palabra. Entón vamos agora, si nos permite o alcalde facer o primeiro turno. Ben, adiante Ponteceso non o fixo vostede. A ver, ese é o típico botarse cousas á cabeza a uns grupos a outros. Nos agora, vale, podíamos falar da modificación puntual del testimonio que permitiu esa inversión de máis de 1 millón de euros que se vai a facer si por fin conseguimos sacala adiante. Pero a ver, non se trata ahora de fiscalizar o que se fixo nos 8 anos. Nós temos un problema encima da mesa, vale? O PSOE non é unha cousa que se redactou no 2015 e que di o portavoz de adiante que non o coñece. É a obligación dos concelleiros conocer o PSOE. É un documento vixente e é o que rixe o desarrollo do concello. É moi importante. E hai xente que está perjudicada. Antes, o portavoz do Partido Galego dixo que as persoas morrían. Si morren, pero as fincas quedanlle os fillos e os netos, os herdeiros. E se lles queda... Non me refería en campaña. Se lles queda, eu quero decir, falando do PSOE, se lles queda un problema aos fillos, eso ainda é un motivo de estrés para os maiores. Deixarlle os fillos un problema. Deixarlle unha finca que non, polo que sea, quedou sin ser edificable, cando todas as fincas dunha avenida son edificables e xusto esa aí non é edificable, pois eso lle estás deixando un problema ao herdeiro, en vez de deixarlle un beneficio. Entonces, para min é fundamental ese tema. E, bueno, como permitiu falar do tema das festas, máis adiante dos 3.000 euros ou non 3.000 euros, a ver, na Barquiña houve unha sensación no pueblo de que non se apoiaba a festa. A ver, estábamos a escuras na carpa, houve unha crítica ao concello, que eu recordo poucas veces de estar nunha festa e que se criticara abertamente pois a un concello na celebración dunha festa. Entón, eu creo que cando se dá ese paso de criticar o concello é porque houve unha sensación generalizada no pueblo, no pobo de Ponteceso, de que non se estaba apoiando a festa da Barquiña como merece, que son as patronais. A ver, inda que iso sea por a historia de Ponteceso. O importante que a xente volvía de Muxía, da Barca, e por eso se chama Barquiña, e había esa gran manifestación cultural, que eu non a vivín, porque non tiven a sorte de nacer neste concello. Son un novo habitante do concello, relativamente. Pero sí que todos os maiores me contaron o magníficas que eran as festas da Barquiña. Entón, como houve esa sensación de abandono, de que casi parecía que se estaba boicoteando a festa, pois por eso eu creo que houve esa crítica. Entonces, eso temos que cambiarlo. Temos que apoiar todas as festas, todas as reunións de todas as asociacións e todo o traballo que fan, porque é un traballo desinteresado. E antes dixenllo de Valarés, porque gobernando o PP en Ponteceso e o PSOE na Diputación non estuvo pechado Valarés no verán. Este verán sí. E antes falou das inversións. Mira,
A Diputación quere invertir 200.000 euros na mellora da cafetería de Valarés. Pois hai que intentar chegar a acordos para que esa inversión se ejecute canto antes e que chegue o verán e no mes de xuño este aberta a cafetería, porque este ano viñeron excursións de nenos, estaban os baños pechados e a xente desesperada chamando cando había un acordo verbal da Diputación co Concello que si o Concello se encargaba do baleirado da fosa, que está no contrato da cafetería pero estaba vencido, pero había un acordo verbal de boa fe que se o Concello se encargaba da xestión da apertura e peche e mantemento dos servicios e do baleirado da fosa mentras non se licitara o contrato da cafetería, estaba abertos os baños. Pois chegou xuño que hai 5.000 excursións que queren vir a Ponteceso. É a función do Concello tamén a promoción de Valarés como núcleo natural espectacular que é, e estaban pechados os servicios. E iso sí que é achacable á falta de gestión, igual que é achacable non preocuparse porque estea aberta a cafetería no verán. Entonces, nós agora traemos o tema do pexón. E mira, alcalde, cando hai un cambio legal, a Xunta de Galicia subvenciona a redacción do plan xeral. O plan xeral anterior, o que está en vigor, foi feito cunha subvención da Xunta de Galicia, non sei se eran 10.000 euros ou máis, eu estaba na oposición daquela, pero sí que o PSOE consultou o expediente e houve unha licitación e presentáronse varias empresas, así que cando hai cambios legais, e desde o 2015 ao 2025 cambiou moito o urbanismo, pois hai maneira de ir á Xunta e buscar que se financie un cambio do plan xeral. Di que só hai 8 alegacións e que non se empezou a exposición pública do plan xeral. O que fan nos concellos onde hai voluntade de transparencia e de que o urbanismo sea participativo é redactar unha proposta e ir ás parroquias e ir aos barrios e escoitar as demandas da xente e explicarlle como lle queda a parcela. Como me queda esta parcela que teño aquí, este solar que teño aquí, porque antes podía facer unha casa de 250 metros e ora de 125. Pois estou perdendo a mitad de edificabilidade. Pois esa transparencia faltou no plan xeral anterior. Entonces vamos a deixar de facer revisionismo e vamos a unirnos e que se redacte esa modificación do plan xeral, porque están aí as 500 alegacións. Entonces vamos a ser serios e a traballar xuntos polo desarrollo deste pueblo. E nós hoxe trouxemos 3 medidas. Auga para as parroquias, que están aí a vaga de incendios. Recuperación da orientadora laboral, con solo buscar un concello máis para asociarnos con Ponteceso e Cabana e un concello que teña máis de 29 parados. É moi fácil, calquera concello dos 17 da Costa da Morte, Bergantiños e Soneira teñen máis de 29 parados. Entonces, móvase, estamos traendo propostas en positivo. Di que non lle gusta o estilo de oposición, é que a oposición ten que ser exigente co traballo do goberno. Igual que lle votamos a favor das modificacións de crédito, do POS, pero tamén lle exigimos traballo, exigimos dedicación, e que recupere a festa marisqueira de Semana Santa. Non dixo que iba a recuperar. Pois mire, dá gusto que cando en Semana Santa todo o mundo vai de vacacións, hai xente que está peleando e renuncia ás vacacións para encher por primeira vez. Eu non fago trampas. Ve canto tempo lle dei a maiores? José Manuel, ten turno da palabra, se a necesita. Ben, por alusión, simplemente recordar que cando a PIN estaba no goberno, pois había bastantes máis problemas que o tema do plan xeral, porque nos atopábamos con, ainda se acabou de pagar hai pouco, con unha deuda criminal que non había forma de buscar cartos de ningún lado. E, polo tanto, é dicir, o presuposto eran 5 millóns de euros, me parece, e o Concello debía 4 ou 4,5. Polo tanto, falar de reformar, de mirar as alegacións cando había tantas e tantas e tantas cousas que fazer e en eses 4 anos fixéronse, doi fe,
pois non ten sentido, pero, bueno, o importante é intentar buscar unha forma para que, digamos, o plan xeral sexa menos gravoso para moita xente e, se se pode facer, facelo. Eu creo que é a nosa obriga, vamos, non é por dicir a este ou aquel. O plan xeral ten moitos fallos, moitos, e é necesario amañalos. Se non se quere, pois non pasa nada. Outros vendrán. Roberto. Bueno, eu con respecto ao que dixo o señor Lois, o interés por esta moción non sei se é porque, bueno, acordouse de todas estas reclamacións do ano 2015 ou se ven por algún interés particular, porque no exemplo, non sei se foi un exemplo xenérico que dou con respecto a unha familia, ou foi un exemplo ou é por un caso concreto. Nada máis, porque tal como falou, moitas gracias. Juan. En canto que dicía José, eu non dudo de que os encontraxes un plan que estaba mal, tampouco as necesidades que non o Concello naquele momento. O que si sabemos, o que preguntamos, é que non é fácil, é nada barato facer un novo peixón completo, e as necesidades do Concello siguen sendo moitas, como o señor Carmelito pode saber a ciencia certa, porque ven de aí, de antes de nos chegarmos aquí, sabe perfectamente as deficiencias que deixaba. E o señor Carmelito fai sempre igual, facendo a súa política de partido, intenta ou intentar tirarnos a xente de encima, ou que usted trouxo a moción da agua, que usted trouxo a moción da orientadora, e agora sigue con iso. Usted está un peixe como un cabalo. Estamos achacando a nós que non facemos nada no da cafetería de Valarés. Sería de Valarés da Diputación. Gobernada polo PSOE en coalición con Bloque. Usted é dese partido. De feito, está traballando na Diputación da Coruña, onde o PSOE lle reconoce o seu traballo. Vaya a Diputación, sabe onde está, usted pode falar da Diputación. Xa faláramos do caso da cafetería de Valarés. Xa faláramos que o ano pasado xa non iba e despois chamaron o anterior propietario que levaba para darlle unha próloga o ano pasado. Posteriormente iba a ir ao arreglo da cafetería. Non fui o inverno pasado. Non fui a usted, saben porque non fui. Dirían a usted porque non fui a levantar obra para estar lista para este ano. E agora, polo ritmo que vamos, non vai estar libre para o ano que ven. Tampouco. Vai deixar que o PSOE cerre outra vez a cafetería de Valarés. Igual se convén a usted para despois dicir que foi usted a Diputación para que estea aberto para o ano seguinte. Deixe de facer esas peleas de partido, e como diz sempre que usted trae as mocións e que usted van reivindicar polos veciños de Puente Ceso e ir á Diputación. Usted falou sempre moitísimo do seu compañeiro Valentín, é o presidente da Diputación, fale usted con ele. Ten que ir terminado, Juan. Dígalle que si quere que lo pedimos por favor para que nos arregle a cafetería de Valarés, que é moi necesaria que o gran estea aberto. E si pode ser no do 26 e non no do 27 para vendelo nas eleccións. Juan, terminou o seu tempo. Xosé Lois, ten turno da palabra. Moi ben, pois eu insistín
gobernando o PP en Ponteceso e o PSOE na Diputación, co BNG, estuvo aberta a cafetería. Usted cando ten que insistir é Ahora, que pasa? Hai unha maldición que temos? Pois non, hai que dialogar, hai que ir ali. Se hai unha inversión de 200.000 euros aí para mellorar a cafetería, vamos a favorecela, porque é moi bo, é unha cafetería que se foi facendo así un edificio premiado, pero non era adaptado ao mellor ás normas de sanidade, ás normas dun restaurante ou dunha cafetería, hai que facer melloras, e que se inviertan aí 200.000 euros, igual que se conseguiu renovar a fosa 60.000 euros, facer un aparcamiento disuasorio e verde que respecta ao medio ambiente. A ver, aí hai máis de 600.000 euros invertidos, pois vamos a facer porque non estea pechada no verán, vale? Pero hai que traballar todo o inverno para que eso non pase, porque insisto que non estuvo pechada cando gobernaba o PP en Ponteceso. Sendo alcalde José Luis Fondo 22 anos, non sei cantos anos estaría pechada, que non estuven aquí todos os veráns, pero eu non lembro de estar pechada. Entonces ese é un exemplo máis, igual que o exemplo que lle dixen que non fixeron a festa marisqueira, nin se compromete a facela, nin unha ruta de pinchos. Pero ahora, de verdade, estamos falando do plan xeral. É moi importante atender a esas 500 alegacións que se presentaron e abrir un proceso participativo. Non hai que ter medo á democracia e á transparencia. Se se fai un novo proxecto para mellorar o plan xeral, dentro do que está feito melloralo, veren que non funciona. A ver, as áreas de reparto que se fixeron, cantas se desarrollaron desde o ano 2015? 0. Mire, a única área que se desarrollou foi unha en Corme, pola que o Concello obtivo suelo gratis, donde antes había un piñeiral improductivo, agora hai un aparcamento para autocaravanas, máis unha estrada que comunica dúas rúas, co cal dá maior accesibilidade a un barrio de entrada e saída da zona do pabellón á zona de Cormaldea. Pois eso foi algo que se fixo intentando arreglar un pouco o que había no plan xeral, pero que non se desarrollou unha sola, e agora aí hai dúas edificacións que antes non había, pois máis veciños para o Concello, máis inversión, máis actividade. Pois tenemos que ver, sentarnos xuntos, sin rencillas. Sin unha alegación puntual, non? Sin rencillas. Eso foi un terreno que quedou urbanizable e se desarrollou. Pero non se desarrollou unha sola área de reparto, de todas as que se fixo. Por qué? Porque esas áreas de reparto funcionan en Oleiros, porque hai un valor da vivenda enorme. Entonces aí o promotor compensalle desarrollar toda a urbanización e facer todo o que queira, porque as casas valen 600.000 euros e teñen interés comercial. Pero en Ponteceso eso non funciona. Entonces, vamos a colaborar todos xuntos polo interés público e sentarnos e ir ás parroquias e ir aos barrios e decir, a ver, que problema temos porque non se desarrollan esos parcelas? Ten que terminar. Estas 500 alegacións que houbo, temos maneira de resolvelas de forma legal? Ese é o que temos que facer. E vostede sí que se comprometiu a estudiar a reforma puntual do plan xeral. Ahora di que non, pero sí que se comprometiu. É o que se comprometiu a quitar os contenedores que puxo na trave ali na avenida Danjons. Dixo que o iba a facer. E xa o dixo hai 8 ou 9 meses. Están sin quitar. Terminou o seu tempo. Non se volva atrás na palabra e o que dixo que iba a facer, cúmplo. Ben. Terminou. Vou a cerrar este asunto. No próximo pleno levarei ao pé da letra o tema tratado. Todo o mundo que se desvíe do tema tratado, retirarei a palabra. Vale? Cheguei hasta aquí, intentei non facer, pois posiblemente mal neste punto, entón respetaremos escrupulosamente o orden do día. E eu sería o primeiro que daría exemplo. Xosé Lois, non lle vou contestar o tema de Valerés. Eu tive reunión con Xosé Pena e pódelle explicar Xosé Pena as reunións miñas con el. BNG, PP, non teño máis que aclarar. Segundo tema,
É mentira que usted fixera unha sola vez o vaciado. É mentira. Nós fixemos o vaciado e ustedes obrigaban a Ana a Masa Pili a facer o vaciado. E pagaban elas do seu bolsillo. Eu se veo aquí, emitiu a santa cara de dicir isto aquí públicamente que parece que non pasa nada. Non. Se quere, traemos as facturas donde Ana Mas Pili pagaban o vaciado da fosa. Non fai tantos anos, Non, un pouco antes de entrarnos aquí. Nós sí que vaciamos a fosa. Vale. E ainda fixemos máis. A fosa tuvo unha salida grandísima un viernes e eu non salín en ningún medio de comunicación acusando ao BNG ni acusando ao PSOE de pedir, non. Chamei a Xosé díxome, por favor, métenos unha man. E nós mandamos o GES a máis unha empresa para ali a limpiar a playa, a vaciar a fosa. Iso fixo este señor, este goberno. Vale? E non anduvemos acusando a Diputación de nada, non. Protexemos a Diputación porque sabemos que son erros totalmente puntuales, vale? E é un erro porque a alarma da fosa está no local e non haber nadie no local, nadie detectou o salto da alarma. Pero eu non podo ter a culpa de que a obra da Diputación non este licitada. Vale? E non me fale da época que o Solisfondo. Na época que o Solisfondo estuvo sempre aberta, sabe por qué? Porque non houve reformas no local. Agora hai reformas no local, son eles quen teñen que licitar, son eles quen teñen que sacar a obra adiante, non son eu. Eu estou poñendo todas as facilidades do mundo e chamando continuamente para que saquen a obra para adiante. José Manuel, eu, cando dixeche o tema da deuda, totalmente de acordo, pero que nós aquí tamén estamos xogando ca deuda. E a pesar de que ti non creas que hai deuda, aquí había unha deuda que nós fomos capaces de ir pagando. Vale? E a situación económica do Concello era a que era. E fomos, como podemos, pouco a pouco, intentar a correxindo sin ser boas en día ainda. Vale? Dialogar, fálame, ir polas parroquias. Eu vou todos os anos, desde que son alcalde, a partir do mes de febreiro, aos comités parroquiales a todas as parroquias. Cousa que usted empezou a facer e abandonou cando lle interesou. Non, eu fago todos os anos. E vou ali e escuito-as, E cando non o fago ben, baixo a cabeza e digo, sí, señor, tende razón. Vale? Pero eu vou todos os anos ás parroquias, Non fallo, só cando a mí me interesa, non. Vou todos os anos, a partir do mes de febreiro, arranco, e estou 3 meses casi indo aos comités parroquiales de todas as parroquias. Entón, creo que esta opción de presentar unha modificación puntual, contexto como dixo Roberto, se é un tema puntual, valorámolo, vale? Se hai tanta urgencia nese tema puntual, valorámolo, eu son o primeiro que o quero valorar, vale? Recollo o tema que todos dixéchedes de que é moi importante contemplar dunha vez e tamén escoitar un equipo redactor se con unha sola modificación puntual se vai a solucionar algúns dos problemas que temos e comprométome a metelo no presupuesto, pero que polas cantidades que nos pasaron algúns equipos redactores isto non é un chiste. Entón, nós o que se corrixa a moción, vale? Añada esta moción de que se pida un estudio económico da modificación puntual, nós sentaremos con nosos socios de goberno, se les parece ben, e plantearemoslo levar ao presuposto que estamos ahora mismo traballando nel. Pode cambiar o texto, nos accedemos a transacción. Nos queremos acordos salir adiante. Que se pida un presupuesto para a redacción da modificación puntual. Eso o que está... Sí, nos transaccionamos a moción. A ver, que falen os outros grupos, a ver o que queren aportar. Entón quedaría redactado o acordo que sobre o que vou certificar que quede clariño, se añadiría un terceiro punto. Un terceiro punto donde se, previa petición de oferta económica para a redacción do plan, da modificación puntual. E pois, falámoslo entre todos os grupos sin problema ningún. Que podamos participar todos un pouco. Sin problema. Añadindo ese punto. Vale. Non é dictado, non vamos a votar esta enmienda, xa votamos todo a nova redacción. Vale. Ben, chegamos ao punto de... Si quere ler como quedaría para votar a favor todos, que quede claro, nos...
sería o primeiro punto. O segundo punto, o terceiro punto sería solicitar previamente oferta económica ou non sei, Sí, un equipo redactor. Esta moción queda condicionada. Justo. Esta moción queda condicionada a unha previa valoración económica Dun equipo redactor. Do equipo redactor. José Manuel, de acuerdo con isto? Sí, sí. Roberto, Juan, Xosé... ¿Qué? Como? Xosé Lois? Sí, sí, a favor, a favor. Vale. Vale, entón, votos a favor. Votos en contra, abstencións. Ben, estamos na parte final do pleno. 2.3. Rogos e preguntas. Xosé Manuel. A primeira pregunta é rápida. Que pasa no campo de fútbol do Pinguel? Porque hai rumores polo pobo de que hai que desmantelalo. E a pregunta se é certo ou non. E creo que estas noticias pois, deberían de falarse no pleno tamén, por suposto. As 3? Sí, bueno, se queres. A ver se atopas outra, porque estou pintando indio por aquí. A segunda é sobre o paseo do Malecón, na zona do Couto, que durante uns meses estiveron un día así e outro tamén, pois eles din limpando, eu creo que estorbando máis que nada a flora e a fauna que hai por ali, pero resulta que agora que era necesario, porque hai 2 meses e pico, que houve un problema con a marea, con temporal, enchiuse todo o malecón de plásticos e de cañas, se quere teño fotos, e, sin embargo, agora non vai ninguén por ali, é dicir, está feito un desastre total, e o problema é, este xa é un problema máis gordo, porque en ese mesmo temporal pois hai unha zona moi batida polo mar, pola ría, e está en malas condicións, e creo que é necesario, urxente, ademais, me parece que é urxente amañalo de alguna forma, senón vai desaparecer. Creo que non é, supoño que non será idea do equipo do goberno deixalo ir. E a terceira é sobre o MACMO, e non entendo, a verdade é que non dou entendido esta urxencia que hai, que houve, en que desaparecera, vamos, que digamos a fundación teña que recoller as cousas urgentemente, que desaparecera dali, que etcétera, etcétera. Entonces creo que non é, para min, vamos, non é a forma de actuar do Concello. Non sei se hubo antes ou non houbo antes conversas. Creo que volvemos ao mismo tema da caseta de información turística, é dicir, o MACMO, si é un edificio para no que a persoa que este ali, pois está ali, pero nada máis, pois non vai ir para diante. É dicir, é necesario facer un importante traballo no aspecto turístico para que poida funcionar. E entonces non entendo porque hai que, digamos, a poucas cousas que hai, en vez de intentar que vayan para diante, pois poñerlle trabas. A mí pareceme moi heavy a cousa. A forma, eu non sei, claro,
É que o problema é que só o sabemos a través da prensa, e a través da prensa é que hai que marchar e punto. E que non quere vostede facer declaracións, e, bueno, ser como sexan as persoas que levan a fundación, que eu non me meto en ese tema, hai, bueno, de momento, un museo que hai que intentar que vai para diante. Non sei cal é a alternativa, é dicir, aquele edificio, se non é para museo, para poucas cousas máis vale, a non ser que haxa que facer reformas. Se non, para poucas máis cousas vale. E se non se quere o museo, pois, bueno, tamén dicilo abertamente, pero eu creo que estamos volvemos ao mesmo punto de antes, estamos desmantelando, acabando co pouco que hai, para que estemos 4 vellos arrimados na lareira e cantándonos, porque non hai absolutamente nada que facer en este concello. Roberto, Juan, Xosé Lois, pode formular os seus... Moitas gracias. Quero agradecer a aprobación desa última moción. Vámonos poñer en marcha canto antes para desarrollala, e os outros temas espero que tamén. Ben, a primeira pregunta é: hai unha serie de problemas moi graves de infraestructuras que están desatendidas no concello. Non só infraestructuras viarias, de pistas que están en moi mal estado, sino o problema do alumeado, que así que ven un pouco de mal tempo, xa estamos a escuras en fases enteiras do alumeado, pois que están apagadas, vale? Por exemplo, na Bugalleira, así que pasas a praza ata chegar ao principio de Pazos, no límite coa Bugalleira, moitas veces está apagado ese alumeado. Aquí no alumeado que vai do Couto á Roa do Concello, tamén apagado. Corme moitísimos problemas, sobre todo na zona do Gafote, do Riñote, incluso a avenida principal, a Rúa Real, que vostede antes falou dese gran proxecto de 800.000 euros. Este ano só vai a redacción no orzamento, non vai a obra, só a redacción. É o único investimento da Xunta este ano no orzamento, esos 100.000 euros do proxecto, non hai nada máis orzamentado no orzamento da Xunta para Ponteceso. Ben, pois vemos que o alumeado está nun estado moi preocupante. Por non falar do tema da seguridade, que xa advertimos varias veces que as auditorías dese proxecto de 80.000 euros fala de perigo para a xente que poida tocar esas infraestructuras e electrocutarse. Pois na Graña, por exemplo, hai varios focos apagados, cables do alumeado polo medio das árbores, e iso tamén é moi preocupante. Ben, o tema de augas, pois limpeza de ríos, tamén o río da Graña, tamén había que pedirlle a Augas de Galicia a limpeza. Entón, cando se van a abordar de verdade estes problemas de infraestructuras, de alumeado público, de melloras viarias e o tema da limpieza de ríos que están pendientes? Esa sería a primeira pregunta. A segunda pregunta é sobre os incendios, porque está claro que o traballo para evitar os incendios faise no inverno, para non ter que despois vir a correr no verán a apagar. Entonces, nós queríamos saber como está a planificación e a ejecución cando veña o bo tempo, pois agora planificamos e cando veña o bo tempo executamos dos cortalumes. Vale, hai moita preocupación nas parroquias, non só os que sufriron incendios, sino en todas as parroquias que teñen masas arbóreas pegadas aos núcleos, sobre os cortalumes. Ampliación e mellora das tomas de auga e dos depósitos. Vale, nós seríamos que nos explicara como está este tema. E tamén, como preguntou Apin, nós queríamos preguntarlle por que se abriu un conflito innecesariamente coa fundación do Magno en Corme. Vale, sabemos que se podía ter sentado o Concello coa fundación os días que fixera falta, 10, 12, 15 días, reunións e chegar a acordos en vez de abrir un conflito, porque o actual equipo de goberno, pois, deronlle todo feito, un edificio de entre 500 e 600.000 euros, deronlle feito, non tuvo que facer nada, porque estaba o edificio funcionando, o ascensor reparado,
e a iluminación mellorada. Entonces queríamos preguntar por que se abriu un conflito. En vez de atender a outras cousas importantes, por que se abre un conflito que creemos innecesario? Esas serían as tres preguntas que nos permite o regulamento. Agora, o robo, moi importante. Espere. Sí. José Manuel, tes algún robo? Roberto. Juan. Xosé Lois. Digo os tres robos que queren. Ben, os tres robos que nos permite o regulamento. Entón, imos cun tema moi importante. Rogaríamos ao alcalde se podía falar con Augas para que levantara a madeira que está estragada e o paseo que está pechado de madeira en Ponteceso e facer un paseo, que nos faga un paseo de xabre, cemento, como fixo Costas no Malecón, por exemplo, que é un paseo máis duro e que non ten tanto mantemento, e así conseguiríamos ter un canal de evacuación aí de augas que é moi importante para evitar as inundacións, e tamén que non este dando esa imaxe tan lamentable. Levamos máis dun ano con tábuas rotas, paseo pechado no centro de Ponteceso. Vostede antes lle preguntou a José Manuel que podía facer. Pois eu creo que o centro dos pueblos ten que estar como nós cando vamos o domingo e poñemos a mellor chaqueta, non? Pois o mismo, o centro dos pueblos ten que estar fantástico e magnífico, non? Pois podemos pedirlle a Xunta, por qué? Porque está en dominio público da Xunta, son 5 metros, me parece, nos ríos, e todo o que está a 5 metros do río é dominio público da Xunta. Entonces podelle pedir, vostede fixo gala de que tiña tan boa relación e que lle facían tanto caso, pois pedirlle que arregle ese paseo. Ben, o segundo punto, que xa se tratou hoxe aquí, é que presente xa o orzamento. Vale, a interventora tuvo que marchar, pero para nós é moi importante que o día 1 de xaneiro siga o traballo para conseguir as sendas de Lestimoño, o alcantarillado da Bouza e o abastecemento da Bouza, Lestimoño, e que teñamos ao pé da Graña ese abastecemento e ese saneamento. Entonces, para nós, se non me equivoco, eso tería que aclarar a interventora, a aportación municipal caduca agora o 31 de decembro, non se desarrollou o proxecto porque hai, desde o mes de xullo, conversacións técnicas entre o servicio técnico, non político, técnico da Diputación e os técnicos que redactan o proxecto, pero sí que nos interesa que a aportación municipal non retrase o desarrollo desa infraestructura tan importante para o desarrollo tan importante da Graña, del Lestimoño e tamén da Bouza, que están ahora mismo sin saneamento. E por último, o último rogo é que o local de Pazos, o local de Ciñal, ten unhas humidades bastante graves. Vale, conseguiuse un proxecto que deixáramos bastante avanzado e que vostede executou sendo alcalde para mellorar o tellado, eliminar as unidades da planta alta, pero vemos que nos baños, nos almacéns e incluso afectando o local principal, pois hai unhas humedades ali que é insalubre. E aparte de que é un estado bastante lamentable para todo o uso que ten. Hai un coro aí funcionando moi ben, que está con moitísima participación, hai unha comisión de festas que está traballando, como todas as comisións, moi ben, facendo unhas festas impresionantes e unhas reunións, e incluso ten uso, cando nos gobernábamos, tuvemos a iniciativa de levar as medidas de conciliación que antes eran en Ponteceso en Corme, leváronse a Campara e a Pazos, e estáse continuando con ese traballo de conciliación nos campamentos de verán. É dicir, ten moitísimo uso ese local, entón pedimoslle que teña un pouco de atención á reparación desas humidades. Vostede dixo que o orzamento era escaso, pois mire, nos, na pasada legislatura, solo entregándolle a Xunta o Centro Médico de Ponteceso, estamos aforrando 200.000 euros ao ano ao Concello, con ese traballo para pasarlle a titularidade do Centro Médico sin perder servicios. Non perdemos ningún servicio sanitario, pero eliminamos entre 150 e 200.000 euros ao ano entre gasto de mantemento, persoal, etc. Entón, eu creo que, se se quere, hai medidas de gestión económica que se poden facer para arreglar os problemas. E estes problemas que expuxemos hoxe son problemas que están aí.
Moi ben. Ben, para terminar, pregunta número 1, campo do fútbol do Pinguel. É verdade que está recollido dentro do plan de inundacións que nos presentou a Xunta unha medida que vai a ser o logro de intentar facer varias balsas de acumulación de agua. E parece que unha das zonas onde pode ser factible que se faga unha balsa grande é a zona do Pinguel. Dixéronos que non deberíamos, por ahora, facer máis obras porque pedimos unha axuda a Xunta para facer unha modernización dos vestuarios por culpa do problema que temos, que temos demasiados equipos e só temos 4 vestuarios, como sabedes, temos duchas compartidas e hai un problema nos vestuarios co femenino e masculino. E dixéronos que non. Vale? Estamos esperando a ver a primeira fase do proxecto. Sabedes que estes días está por Ponteceso os topógrafos da Plus sacando medicións, e aquí aproveito para contestarlle a Loisa tamén a pregunta que fixo de aguas sobre a senda que vai ao lado do Faldrafor, que esa zona toda vai ser a primeira fase do proxecto de inundacións, e por ali é por onde vai a discurrir. Por iso non quixemos gastar cartos ali, porque se todo sale ben este ano quedará redactado o proxecto e na anualidade 27 comenzarán as obras, ou iso é o pactado co presidente. Segundo tema, Paseo do Malecón. Ten razón, eu tamén fui outro día, non me dou tempo, non despisteime, e non lle comentei ao Constantino, pero sí que temos que limpar aquelo e estar atentos porque está moi dañado. Vale, totalmente de acordo. Macmo, facedes os dous a mesma pregunta. Convenio do Macmo. O que facemos é, bueno, aquí daría para unha hora, non? O señor Xosé Lois, no seu momento, había un convenio, el estima e formula un novo convenio firmado por ele sin pasar a ningún expediente nin por registro, vale? Hoxe entregouseme de secretaría un informe onde se me comenta, entre outras cousas, a ausencia total de procedimento, e nós o que lle dicimos á Fundación Torre Pujales é que o que queremos é reformular o convenio. Para nada queremos que marche o Macmo, non queremos eso. E por que pasa eso? Pasa porque chegamos a Corme, imos ao museo e vemos como a Fundación Torre Pujales ten a súa propia obra. Vale? A Fundación Torre Pujales ten unha parte da súa obra nun almacén municipal que está super dañada, e falado con a asesoría jurídica tanto externa por dúas vías do Concello, preguntámoslle cal debería de ser a nosa forma de proceder. A nosa forma de proceder é clara. Primeiro tema, tendes que asumir solo estar nunha parte do museo, nunha parte do edificio, porque outra parte do edificio, para iso puxemos un técnico de museos que non existía hasta ahora. Non existía hasta ahora, Xosé Lois, usted obvia claramente, e con toda a intención do mundo, obvia de que nós sí que dotamos ao museo dun técnico de museos que costa as arcas municipales cerca de 40.000 euros. Entón, o técnico de museo, entre moitas das cousas que nos comenta, é de como se está gestionando o edificio. A gestión dese edificio impide que algúns artistas locales, incluso, ou algúns fotógrafos ou calquera outra persoa poda expoñer no Macmo, porque as señoras que actualmente rigen o Macmo deciden elas quen expón e quen non expón. E nós dicimos, este convenio que ten ahora mismo o Concello co Macmo parécenos lesivo pos intereses do Concello. Lesivo por varios motivos, e así o deixa claro, porque nós non traballamos por inputs, porque nos caiga mal unha persona ou que nos caiga ben. Para iso traballamos e mandamos vir esta xente. Usted ben sabe quen é esta xente. Son os millores expertos de arte en Galicia. Un consello asesor da Xunta de Galicia. Vale? Departamento externo da Xunta de Galicia. Non ten nada que ver ca Xunta de Galicia. Vale?
Como ve, Quintana preside a academia. Non é un neófito nesto, é unha persona que sabe ben do que fala. Veu a Ponteceso, pidillo ao alcalde que viñera a Ponteceso, veu a Ponteceso, e fui a Corme, e puxo o que puxo na Voz de Galicia. Claramente, o Concello está acertado. O Concello debille exixir un seguro das obras, como así o exiximos. Por que esta xente non fai un seguro sobre as obras? O Concello vai asumir a responsabilidade se ali hai un incendio e se queiman todas as obras. O Concello asume a responsabilidade que esa xente teña ahora mismo no almacén municipal un número de obras dañadas. O Concello asume a responsabilidade se mañá unha persona ca que non temos controlada a nosa chave entra e hurta unha obra. Creemos que non estamos dicindo nada do outro mundo. Que ten que reubicarse nunha parte do edificio, que ten que facer un seguro, que nos ten que facer un seguro de responsabilidade civil. Sí, señor, un seguro social civil, que ten que devolver as chaves do museo, vale? É que o técnico vai expoñer máis obras que as delas. Iso que lle pedimos, non lle pedimos nada máis, nada máis. Que pasa? Elas estaban acostumbradas a isto, ao que facía usted. Pero usted non lle contou todo. Pero eu, como sou moi terco, e dedico-lle moitas horas a isto, adivinei que usted xa no ano 2019 lle pediu á Diputación un informiño. É nese informiño que lle pide a Diputación os posibles usos que lle quere dar ao magmo. O sea, usted xa lle barrutaba na súa cabeza algún cambio no magmo. E pe iso lle pediu este informe á Diputación. Veu, ese informe foi solicitado por usted no ano 2019. Por usted, non por min. Usted. Entonces, estamos facendo o correcto co magmo, estamos lle dicindo a xente do magmo que ten que reubicarse, vaise a reubicar. E vaise a reubicar. Vale? E, sobre todo, estamos lle dicindo a xente do magmo que a propiedade é do Concello. Que non se equivoquen, que a propiedade é do Concello. E eu estou aquí para defender o Concello, non para defender a xente de Torre Pujales. E, como ben dixo o José Manuel antes, xa non vou entrar en outras cousas. O trato ao alcalde de turno, neste caso a min, como che pasou a ti, para iso ti pides este informe, como che pasou a ti, o trato desa xente, a figura do alcalde, como tratan artistas locales de Corme, vale? E como se comportan. Entón, sumando todo eso, a máis que eu teño que defender os intereses do Concello, mándaselle unha comunicación. Elas, a partir de aí, actúan como queren actuar. Eu mantéñome calado e mando actuar ao señor secretario do Concello. E a partir de aí determinará quen vai estar acertado ou desacertado nesta decisión. Eu sí, que 3 personas que teñen unha obra de arte de dudosa calidade, Manuel Quintana, non un calquera, Manuel Quintana, señor Lois, non un calquera, presidente, dudosa calidade, que veñan aquí a Corme e que nos obliguen a todos os de Corme e a nós a pasar por donde elas queren, se lle digo a usted que non. Como hijo de alcalde, non. Ai, non. Estou dicindo que van cumplir. Tardarei 1 mes, 2 meses, 3 meses, pero van cumplir. E se non cumplen, sabe que vai a pasar? Que se van a ter que ir. Iso dijo e así de claro. Como non cumplan, van sair. E vou me encargar eu deso. Teño clarísimo, pero eu vou defender os intereses do Concello. Isto non significa botar fora o museo, non, eu en ningún momento. Xa nós os 3 falamos esta situación. Nós non vamos botar fora o magmo. Nós íbamos dicir ao magmo que se ten que adaptar, como a todo o mundo, a unhas normas. Porque nós tamén, cando cedemos o campo do fútbol do Cairo ou do Pinguelo ou Ponteceso, tamén se teñen que adaptar unhas normas. E elas tamén, porque o edificio municipal. E xa que o edificio municipal ten que cumplir unhas normas. Entende? E usted sabe que fai uns días entraron no museo e marcharon co libro de registro. Usted sabe? Pois nós sabemos e mandamos o poñer ao técnico por registro. Pois esa é a xente que usted xa no seu momento tiña controlada. Xa usted sospechaba de que aquí algo non iba ben. E agora usted dime eso. Eu digolle, creo que estamos facendo as cousas ben,
estamos dicinlle, non vos queremos que vos veades, temos que adaptar a planta cuarta máis ática, o resto do museo vai non explotar o técnico do museo, para iso fichamos. Vale? Para iso se trouxe un técnico museo. Vai dar cabida aos artistas locales, como ten que dar, e a maiores desos, nós traballamos, non é como usted di, nós xa fomos a Xornes, estuvemos que a xente de Xornes, que xa sabe usted ben quen é, e pedimoslle axuda, e prometeron-nos axuda. Non vai quedar o museo parado, ni se vai destinar aos outros, non, vai seguir existindo o museo en Corme. Podemos intervir? Non. Incendios. Non me fale de traballo nos incendios. Non me fale de traballo. Eu non ando cunha mochila facendo o paripé como andou vostede nos incendios. Dediqueime a traballar, temos o 99% das firmas de Corme Aldea listas para facer a pista, xa fixemos, arreglamos as pistas do Monte do Couto, cousa que usted non foi velas, pero xa as arreglamos, xa estuveron aquí da Xunta de Galicia e Medio Rural arreglándoas, e os hidrantes xa os vamos a ter. Vale? Cousa que usted tumbou, quero yo recordar. Infraestructuras viarias e alumeado. O alumeado, se todo salira ben, para o ano que ven, vais a licitar. Vale? Infraestructuras viarias, estamos arreglando, o compromiso era unha obra ao mes, estamos facendo unha obra ao mes. Estamos facendo infraestructuras en todas as parroquias, menos en Xornes, que ainda non cheguei. A vamos chegar este ano, se Dios quere. Entón, creo que todo o que me propón nas súas preguntas, que estamos, tanto de incendios como de infraestructura, que o estamos cumplindo, no máximo, creo que actuamos correctamente, e despois, no dos rogos, agua, xa lle contestei, orzamento, estamos estes días, e xa falei con Roberto e con Juan das inversións, intentaremos sacar o orzamento na primeira semana de febreiro, ese era o objetivo. Vale, pero entón, que pasa co testimonio? Podo falar. Como testimonio, nós vamos facer as cousas que usted non fixo. Vamos facer unha retención ao futuro co compromiso de intervención como fixemos da outra vez. E tan pronto o presupuesto este aprobado, dotámoslo ao día seguinte. Como fixemos da outra vez. Retención ao futuro, día seguinte a aprobación do presupuesto, 28 do 4, a interventora fai outra vez a retención oficial. E pasa outra vez a Diputación. Vale. Como fixemos da outra vez, que usted sí que non había feito. Entón son 5 meses de retraso, de xaneiro a maio, que entre o novo orzamento. O orzamento, se non cambiaron, se o señor secretario me pode corregir, son 20 días de exposición pública. 15 días hábiles. 15 días hábiles. Se aprobamos o orzamento tal como queremos, a primeira semana, os primeiros 10 días de febreiro, nós, a finales de febreiro e principios de marzo, ten a retención a Diputación. Non hai excusas. Non hai excusas. A Diputación xa tuvo a retención desde o 28 do 4 desta anualidade, non lle dei a volta. O 28 do 4 do 2025 xa tuvo unha retención a Diputación, que agora nos obliga a volver a dotar crédito, que agora nos obliga a ter que reter 336.000 euros que non tiñamos necesidade para retelos, e temos que volver a reter, eso explica esta xente que está aí, Tivemos que volver a reter imos ter que volver a reter 336.000 euros, porque a Diputación non licitou a obra, Non, mentira. A lei, non a Diputación. A lei? Vale, a lei. Local de Pazos. A lei orzamentaria, Vale, local de Pazos. Desde o 28 Se tuveran de licitado... xullo... Sí, usted ben sabe que me dica moi listo. O 28 de xullo ten un requerimento. Escoítame, xa sei que usted sabe ben, a lei sabe moito máis que a min, ten razón. Temos que volver a votar porque é o que di a lei presupuestaria. Sí, señor, ten razón. Ten razón, pero por que non licitou a Diputación desde o 28 do 4 ao 31 de decembro? Por que? Porque están os técnicos con requerimentos. Claro, están os técnicos con requerimentos. Co Concello, están traballando co Concello, con reunións. Última, local de Pazos, ten razón. Fixemos unha obra e non quedou ben feita. Hai humedades. Estamos nos próximos días, Constantino... Bueno, temos unha entrada de humedade e intentámola corregir nos próximos días. Ben, son as 10:30 da noite, case por finalizado o pleno.